Vale, te sigue nombre. Muchas gracias. Muy buenos días. Carmela, César, un placer saludarvos particularmente a vos. Estou tendo unos problemas imprevistos que no me escoito a mí mismo desde o meu propio ordenador, pero en cualquier caso, o importante que estamos celebrando esta jornada online y que a continuidad de un proyecto que xa leva durando moitos anos y por lo cual teñen pasado miles de alumnos y miles de docentes y que supón a aposta da Diputación de Pontevedra por un programa que exemplar y reconocido absolutamente en todo o mundo, ¿no? No solo noutras comunidades autónomas, sino en moitos, moitos países. Por falar de maneira irónica, o promotor baixo paraugas de Cesario de ideolóxico de todo isto é citado en conferencias con miles de asistentes en universidades da China, ¿no? Tamén de Xapón e de unha gran cantidad de países europeos e de comunidades autónomas. E aparte que a nos toca desde o CEIDAE facer que desde o sistema educativo se entenda a relevancia de todo o que se está facendo para axudar a construir un modelo de xestión de residuos moito superior ao que se viña facendo até agora. Entonces, o meu desexo é que todo isto sexa unha realidade consolidada ao longo do tempo como unha mostra de por onde se debe traballar na xestión dos residuos e na educación ambiental. Por tanto, moitas gracias a vos como responsables na Diputación de que isto sexa unha realidade e a calidade profesional e humana da equipa de persoas que a través das decisións que nos permitiste de tomar no CEIDA podemos contratar para que todo isto se poida relevar a centros educativos, campamentos de verán, a traballar con escolares de todos os niveles, con sectores discapacitados, etc. ¿No? E o que hoxe imos celebrar é unha demostración de que ese traballo efectivamente marca historia. O sea que moitas gracias a todas as persoas que estades implicadas en facer este proxecto educativo realidad e que si todo isto é posible gracias á Diputación de Pontevedra e a súa iniciativa. E tocaba a min agora. Sí, bueno, moi bo día, sobre todo os chavales, non, que estades escoitándonos, se non fallan estes trebellos que agardo que non, non? Os profesores e a todo o mundo. E eu, antes de nada, lamentar que isto tiene que ser telemático. Pero non é o mesmo. Non é o mesmo poder estar ali presencialmente, ver de a cara as nenas e os nenos, os profesores e os profesores, e ver pues esas emocións que sempre non se traducen a través dos xestos, a través das caras de cada quen, que creo que é fundamental para os seres humanos, non? Agardemos que pase esta peste da pandemia, esta situación que nos leva a ter que facer isto así. Mellor facelo así que non facelo, evidentemente. É que non, ao mal tempo boa cara, hai que buscar a solución, se esta solución pois sea mellor dentro da situación, non? A ver, este proxecto revitaliza, ¿no? Proxecto que se iniciou no 2015 e que tiña moitos, digamos, moitos aspectos, moitas facetas, moitos ámbitos de traballo, ¿no? Pero sobre todo tiña dúas ideas centrais, ¿no? A primeira, non fracasar, ¿no? No mundo dos residuos e da
vamos, a defensa, tratamento e protección do planeta, pero sobre todo, non, especificamente dos residuos, xa vimos demasiados intentos que por hachas ou por vez pois fracasaron ou non chegaron ás expectativas que fora. Algúns funcionaban moi ben, pero eran carísimos, outros, bueno, hai cantidade de fracasos e, por lo tanto, pois aprendemos deses fracasos e intentamos facer algo pois con un segundo aspecto que é o coñecemento. Buscar a xente, buscar os medios, buscar as solucións que mellor se podían adaptar ao noso territorio e que mellor podían funcionar. Contratamos a Carlos Pérez, que antes fixo de maneira elíptica, non, referencia a Carlos Vales, unha autoridade mundial en este campo. Formamos xente, ningún proxecto pode ir adiante sin formar, sin xente que o poida xestionar, sin o coñecemento, sin a sabedoría, sin o saber buscar as solucións e aplicálas de maneira correcta. E implicamos os concellos, etc. Hai un aspecto dentro de toda esta solución, non, de quilómetro cero, de economía circular, que tanto se fala, pero despois hai que levar a práctica, que é absolutamente fundamental, que é a sensibilización e a aprendizaxe, a formación dos, non, dentro da escola, dentro para as nenas e os nenos. Mas que podemos dicir, porque estamos un momento satisfeitos, tanto do traballo do CEIDA como da resposta que houve por parte dos colexios. Si non me equivoco, andamos nos 48.000 nenos e nenas que participaron en proxectos destes. Pode ser que algúns participaran máis dun, pero é unha cifra francamente, vamos, elevada, xa é significativa, xa non é unha actuación puntual con 10 ou 15 nenos ou 50, senón que é algo masivo, extendido. Estamos na quinta edición non deste congreso, non? Como dixen antes, lamentablemente ten que ser telemática, pero demostra que aí ten as bases sólidas, que ten continuidade, que sigue chegando, que sigue tendo éxito e que sigue tendo unha receptividade por parte das profesoras, profesores, dos equipos directivos e das nenas e dos nenos, francamente elevada, non? Eso tamén facía referencia a Carlos Vales. Pode estar seguros, seguras, que sodes partícipes de un proxecto que está trascendendo, que está sendo referencia, que, digamos, que demostra que cando nos poñemos a facer cousas aquí nesta esquiniña de Europa, non? Aquí, non? Bueno, neste caso na provincia de Pontevedra, pero en Galicia, cando nos podemos facer cousas con cabeciña e con botino, podemos facer, vamos, ter solucións moi avanzadas a que poden ser referencia en todo o mundo, non que nos conoce, o mundo é moi grande, pero unha boa parte en sitios así sorprendentes, por exemplo, en cuestións de biotecnoloxía, pois, posiblemente un dos países máis avanzados do mundo, Israel. E outro día pois hubo unha delegación israelí visitando as solucións, non, dos composteiros comunitarios, individuais, como se xestiona, todo isto nunca estamos facendo que, vamos, que viña especificamente a mirarlo que interesaba, como antes tuvemos unha delegación china, tuvemos outra, non, xaponesa, non, que traballaba tamén en Perú, etc. Está desendo partícipes todos, evidentemente sin a colaboración de todas e de todos, isto non podía ir como vai, dun proxecto que é punteiro, o sea, que é un proxecto trascendente, non é unha cousiña máis que se fai, que hai que facer moitas, está ben, senón que é algo novedoso, potente, que está, digamos, mira cara ao futuro, non cara ao pasado, non? Intenta aplicar as solucións que todo o mundo ten na boca, pero despois hai que plasmalas, e aí é onde normalmente hai problemas, onde o que dixen antes, de economía circular, de quilómetro cero, de devolverlle a terra o que a terra nos dou, non, de protexer
o planeta de plásticos e de, bueno, e de outros sustancias que lle fan dano, que podemos resolvelo, como tamén lle fai dano, pois queimar o que non é necesario queimar, e todo, e todas estas cousas. Entonces, parabéns a todos, por miña parte, nada máis, pois para, digamos, rematar esta sesión de apertura, pois, falamos ao presidente. Bueno, moitas gracias, bo día a todas e a todos. A verdade é que eu teño que dar grazas, non? Creo que é o que teño que facer hoxe. Dar gracias en primeiro lugar ao vicepresidente da Deputación, que no ano 2015 decidiu que a provincia de Pontevedra se embarcara nun proxecto moi potente, auténtico e diferente a todo o que se estaba facendo en ningún lugar do mundo, non? E isto que pode soar así como moi altisonante, é a verdade. En ningún lugar do mundo se está poñendo en marcha un proxecto de compostaxe como que se está facendo no Revitaliza, non? E xa contou o vicepresidente cales eran os principios que o rixen e tamén cal foi todo o proceso, non? De posta en marcha. E a verdade é que hai que ser moi valente para atreverse, non? Nunha provincia de 900.000 habitantes a poñer en marcha un proxecto así, non? Tan ambicioso, tan novidoso. E eu creo que hai que... Eu creo que a boa xente recoñece a xente que ten ideas xeniais que as teña, non? E eu o quero facer. E xunto ao vicepresidente, a Carlos Pérez, non? Que é a persoa que lidera, non? A práctica do proxecto. E xunto a Carlos Pérez, a toda a equipa de Revitaliza, non? A toda a xente que hoxe está traballando e aos que estiveron traballando durante todos estes anos. E logo hai unha cousa que é fundamental. Eu creo que hai un pouco de fartado, eu polo menos o sinto así, estou un pouco farta de palabras, non? Tamén isto é unha cousa que di o vicepresidente. Entón, todo o mundo fala de sostibilidade. Ou se non hai ninguén que non use a palabra sostibilidade, non como algo normal e habitual, pero claro, entre decir e facer, hai un treito moi longo, non? E este proxecto é un proxecto absolutamente sostible, pero na práctica, e ademais é moi ambicioso e valente, porque non solamente é poñer en marcha un proxecto, non? Como este, non? Sino que é cambiar os hábitos da sociedade. Estábamos acostumados a que os residuos os tirábamos nun sitio e ale, para nos desaparecían, sin ter conciencia do que eso supoñía para o noso entorno, non? E claro, os hábitos se cambian co proxecto en si mesmo, levando ao territorio e vendo como realmente funciona moi ben, tendo a concellos que xa teñen a compostaxe, este modelo de compostaxe, porque hai outros, este que é o mellor modelo de compostaxe, que xa é o único medio que teñen para tratar os residuos orgánicos e que están realmente encantados e que está a funcionar, o sistema funciona. Pero para poder cambiar os hábitos é fundamental a educación. E esa pata, non, de este encontro de educación ambiental con eses 48.000 nenas e nenos, son cifras moi relevantes, non? Van a ser 48.000 nenos e nenas que teñen unha posición. E mañán mesmo, mañán, van a ser as próximas dirixentes e dirixentes, non, do público. E, polo tanto, imos a ter unha sociedade, non, que realmente ten un compromiso ambiental. Por iso hai que felicitar tamén e dar as gracias a Carlos Valles e a Ceida, non, a toda a súa equipa, por ese traballo ben feito que ten chegado a tantos centros educativos. Dende logo, as mestras e mestres que entenderon que había que participar neste proxecto,
porque este é un proxecto que merece a pena educar e educar integralmente. Dende logo, a educación medioambiental é fundamental, ten que ser un alicerce básico na educación e as nenas e os nenos, que hoxe van a contar a súa experiencia, van a contar o que sinten e van a poder transmitirnos, non? Tamén forza para continuar. Así que eu o que quero é dar as gracias e facer un recoñecemento público a toda a xente que foi capaz de poñer isto en marcha, moi particularmente ao vicepresidente da Deputación, que o tiña moi claro e que arriscou bastante, arriscou, porque bueno, era cambiar todo. Claro, cando un quere transformar, cando un quere transformar un modelo totalmente diferente ao existente, hai que ter moita valentía e moito arroso. Así que, de verdade, que gracias, Carlos Valles, bo traballo e felicidades, parabéns polo traballo. Queda inaugurado. Moitas gracias, presidenta. Hai unha cousa da que desde o CEIDA nos sentimos especialmente orgullosos, e é que despois dunha época de crisis económica non provocada por nós e despois dunha pandemia que ninguén podíamos imaginar hai uns anos que se iba a producir, tivo lugar unha catástrofe nun sector que é fundamental para xenerar conciencia crítica na sociedade, que é o sector dos educadores e das educadoras ambientais, onde hai persoas de enorme valía. E unha das cousas que a mí me fai máis feliz é que gracias a este proxecto estamos conseguindo que profesionales de unha extraordinaria capacidade profesional e compromiso co futuro do planeta, que son residentes en diferentes lugares da provincia de Pontevedra, poden seguir traballando con dignidade e demostrando vos profesionales que son gracias a este programa. Entonces, o programa está servindo, unha, para demostrar que hai outra maneira de tratar as cuestións ambientais e a Diputación de Pontevedra é quen o demostra, e por outra parte, a nosa pedriña de area tamén é demostrar que existen unhas persoas que son profesionales como a copa dun pino e que poden seguir traballando por unha causa que é un ben común para a sociedade de Pontevedra, a sociedade galega e para o planeta. Entonces, dito isto, a coordinación destas xornadas vai quedar en maos das dúas persoas que desde o CEIDA están dinamizando todo isto, que son Carmen Borobio e Mónica Grazo, e moitas gracias tanto a ti, Carmela, como a Cesario, por facer o esforzo de estar inaugurando esta xornada, que é moi ilusionante para nós porque recolle exemplos de boas prácticas nos centros educativos da provincia. Perfecto, pois agora, despois desta inauguración, simplemente recordar aos asistentes o que vos comentamos no correo cando vos confirmamos a plaza, para garantir que haxa unha boa calidade de audio e de vídeo, por favor, mantede as vosas cámaras e micrófonos apagados. Ao final do encontro abriremos unha rolda de preguntas e agora vamos a comenzar coa primeira parte deste encontro online de educación ambiental sobre compostaxe. Vamos darlle paso a Susana Soto. Conmigo tamén está Carmen, non sei se te queres activar e para que te vexa a xente. Sí, hola, nada, bons días a todos e a todas. Sí, Mónica, sigue adiante, non te preocupes. Vale. Pois nada, empezamos dándolle paso a Susana Soto Fernández, que forma parte coordinando este equipo de educadoras e educadores ambientais da provincia de Pontevedra, e nos vai facer
Para comenzar, unha presentación do que foi e do que está sendo este programa educativo Revitaliza desde que comezou e os resultados deste último ano. O sea que, Susana, cando queiras. Hola, gracias a todas y a todos. Gracias, Mónica, Carmen, a Carlos, por supuesto. Non por el último lugar a Carmela e a Cesario por estar aí e por seguir apostando por a educación ambiental, neste caso no ámbito do programa Revitaliza. Vou a compartir a pantalla, espero que despois das probas funcione ben. Me confirmas, Mónica ou Carmen, por favor? Non te escoito, pero espero que sí, que este ben. Vale, vese perfectamente, Susana. Ben, estupendo, é que ás veces as prácticas son nos fallos. En un momento xa funciona perfecto. Pois, como estaba presentando Mónica, bons días a todas e a todos os coles, as persoas a nivel individual, a equipa educativa, que sei que estades por aí tamén detrás da pantalla. Imos presentar de forma... Espero que breve os datos do ano 2021, porque o que realmente me parece interesante é poder escoitar aos protagonistas da historia, aos participantes no programa Revitaliza, que son os centros de ensino. Tentarei facelo de forma amena, algúns datos hai que dalos, pero tentei esquematizalo da forma máis ilustrativa posible, espero que non vos aburrades. Vamos a ver, perfecto. O programa educativo Revitaliza leva funcionando dende o 2016, no que se empezou a estruturar o que é o contido do programa, e estivemos realizando actividades en todos os anos ata o ano pasado, o 2020, no que, como todos sabemos, no mes de marzo chegou o bichinho que nos está a alterar un pouco todos a vida. Toda a programación que tiñamos, había moitísimas solicitudes no ano 2019 para executar no curso 19-20, pois toda esa programación tivo que suspenderse. Non sabíamos atacando, como todo mundo, pois a nosa vida se veu bastante trastocada. Ao longo dos meses vimos que a situación pois seguía máis ou menos igual, que non tiña avisos de mellorar. Co cal, plantexamos facer unha reestructuración das actividades de cara ao curso 2021, e na que estamos facendo a presentación dos datos do ano 21, sabedes que no curso escolar pues, temos a metade de cada un dos anos. En este curso escolar tivemos que pensar que actividades se podían facer, en que condicións, mantendo a seguridade segundo as indicacións da Consellería de Sanidade, de Educación. O ano pasado xa presentamos un pouco as modificacións que fixemos, pero no 2021, como parte das condicións da COVID permitían voltar un pouco á situación anterior, á situación prepandemia, pois podemos voltar a executar algunhas das actividades de forma máis presencial e máis práctica. Sobre todo no 2021, o que nos preocupaba era facelo todo en condicións de seguridade, para os participantes, para os centros, para nós. Tomamos todas as medidas que as diferentes administracións indicaban sobre a protección COVID, e o que máis nos costou foi conseguir que os bichocos tamén o fixeran, porque encontrar mascariñas para seres tan pequeniños era complicado. Todo o mundo se puso as pilas. Os nenos e as nenas colaboraron moitísimo, penso que os bichocos que traballan no compost tamén fixeron a súa parte práctica. Co cal, entendo que o esforzo pues, valeu a pena e que os resultados están aí. No comezo do proxecto tiñamos 5 actividades para o alumnado.
O Cole Frevens, tengo un micrófono abierto, porfa, se puede despecharlo. Ahí. Ya está, Susana, perdona. Nada. Nada, decía que comezo do proxecto tiñamos 5 actividades para alumnado, unha para o profesorado e a exposición, que se sigue mantendo esta exposición e actividade do profesorado, pero neste momento temos unha oferta 10 actividades para os centros de ensino, que son estas que vendes aquí. Cada unha delas as vou a comentar de forma breve a continuación, pero bueno, te des un pouco a descripción, que é a mesma que está no programa educativo que recibides todos os centros a comenzo de curso, e sempre que o precisedes. A actividade de formación do profesorado é a que tivo tamén unha novidade este curso, porque o profesorado xa bastante ten con todas as modificacións de COVID no centro. En moitas das reunións que están tendo pois, os claustros, todas as... perdón, oi, por favor. Perdón, tiña me esquecido de apagar o teléfono. Fallo técnico malo. Decía que o actividade de formación profesorado, como xa os mestres e as mestras estaban afeitos a facer as reunións de forma habitual, a tecnoloxía este ano pois mostrou que moitas cousas como este congreso que estamos a facer tamén de forma habitual poden facerse en liña, pois incorporamos o que é a formación a través da plataforma do CEIDA. Realmente o noso compañero Manolo que habitualmente fai esta formación online, seguimos ofertando a formación presencial, pero tivemos moita e moi boa acollida por parte dos mestras e dos mestres para facer esta formación neste formato. Sabemos que non é o mesmo que o contacto persoal, pero entendíamos que este esforzo era importante para que eles pudesen seguir o proxecto educativo sen necesidade de ter o contacto persoal cando estaba un poquinho máis complicado. As actividades de infantil todos os anos van variando. A nosa compañera Rocío esforzase moito en que cada ano sexa unha actividade diferente. Os primeiros anos a actividade era Ecocol, logo foi os bichocos a Composteca. Este ano estamos co Xirabai de Ecocol, que non vos conto contido porque é moi interesante que sexa unha sorpresa para os centros cando Rocío vai a executalo, pero empezamos con este proxecto este ano. Está sendo, está tendo moi bons resultados e os peques, pois, as avaliacións indican que les gusta moito e que, bueno, que queren máis, normalmente sempre queren máis. O xogo da miñoca é unha das primeiras actividades que se ofertou dentro do primeiro ano, sabedes que é un taboleiro grande como xogo da oca, pero con todas as preguntas e o tema de traballo en torno a compostaxe. A actividade que se oferta habitualmente para primeiro e segundo, para que o primeiro ciclo de primaria. As modificacións do COVID están pensadas para que os grupos sean máis pequeniños e que tamén este aproveitamento pois, poda ser mellor que nun grupo grande, non que non poden participar todos os alumnos. Non me quero estender moito coas actividades para que logo podamos preguntar e debatir máis se queredes. Temos dúas charlas, unha delas, bueno, charla debate, charla coloquio, unha delas é a charla inicial, a Voltas co Compostaxe, na que se explica que é isto da compostaxe, como funciona, que o que se pode botar no compost, que normalmente para os segundo ou terceiro ciclo de primaria e cursos superiores recomendamos que sexa a primeira actividade que fagan para centrar un pouco o tema e para que podan contextualizar, se fan logo os obradoiros. Toda facemos presencial, pero este ano tamén tivemos algún curso, algún centro de ensino que pediu facela online, co cal, pues, al final podemos levar a cabo, esperamos o ano que ven contarvos un pouco o resultado de facer esta actividade cos escolares tamén en formato virtual. A actividade de quen vive aí é a actividade estrela, a que máis se demanda e que máis gusta, é a actividade no que se ven os bichiños que traballan no compost, os responsables de facer a compostaxe.
O ano pasado fixemos de maneira demostrativa, sen a participación dos rapaces e rapazas, pero este ano, tomando as medidas e implementando algunhas técnicas novas, voltamos ao que é a presentación, ao traballo directo cos participantes. Incorporamos algúns aparellos tecnolóxicos, hai unhas lupas que se poden conectar no móvil que dan un resultado moi bo, como podes ver nas fotos, pequenos microscopios tamén que se poden conectar a tablets. Non sempre é axeitado, porque, inda que nos temos os microscopios, é complicado conectarlos aos ordenadores dos centros de ensino polo tema do software, co cal esta tecnoloxía é ideal que sexa cada microscopio co cada seu tablet. Pero, bueno, os centros, o material que levamos o comparten moi ben, a rapazada lles costa moito, tanto ser eles directamente os que os busquen os bichiños, como fendellar coas diferentes lupas e identificar os diferentes animaliños do compost. Esta actividade dentro do composteiro normalmente vai asociada á anterior, ás veces se fai conxuntamente, mentras que a quen vive aí identificamos quen debe estar no compost, cales somos bichiños, pois hai dentro do composteiro di precisamente quen non debe estar. Pois non deben estar pois os plásticos, as etiquetas da froita, pequenos anaquiños do papel de aluminio dos bocatas, etcétera, etcétera. Es decir, hai que cribar o composteiro e ver se está todo ben e se o proceso de compostarse está funcionando ben. Temos que decir que estamos moi contentos porque prácticamente non atopamos intrusos, non atopamos demasiados elementos que non deberán estar aí. Co cal, queremos felicitar aos centros porque están a facer en xeral moi ben. A actividade de microcompostaxe é un mini composteiro que se fai na aula para ver o proceso da compostaxe en directo durante 4, 5 ou 6 semanas aproximadamente. O facemos en botellas reutilizadas transparentes para que se vexa todo o proceso e podan ver como pues tanto que incremento de temperatura, a baixada de volumen de líquidos e como en moi poquinho tempo unha cantidade pequena de materia orgánica pode transformarse en compost, que o proceso que logo vai a estar traballando dentro dos composteiros na zona exterior. A charla sobre as aplicacións prácticas da compostaxe está orientada xeralmente para os grupos de niveis a partir de terceiro ciclo de primaria, ciclos superiores, FP, bachillerato, pues precisamente un complemento da primeira. É dicir, despois de facer o compost, que facemos con el? Onde o aplicamos? Na horta ou incluso aplicacións xa a un nivel maior, como poden ser pois, a regeneración de espacios quemados, a zonas de canteiras, é dicir, todas as opcións. E por que estamos a facer compost? Ademais de sacar un elemento do lixo, sacar o que é a materia orgánica que pode procesarse, que facemos con ela e que como pode axudar a sostenibilidade de diferentes ecosistemas. Esta é a actividade nova deste ano, as experiencias co pH do solo, esperamos que teña boa acollida. De momento, todavía fixemos nada máis que nun centro, temos outro xa solicitado para a semana que ven. É unha actividade moi interesante na que se analiza a composición e cal é o pH precisamente do solo dependendo do tipo de sustrato que teña, se hai compost, se non o hai, se é un solo erosionado, como equilibrar esa composición do solo para que sexa o máis fértil posible e para que poda facer o seu traballo axeitadamente. Non vou entrar moito tampouco nesta actividade, logo se tedes alguna dúbida de todas estas actividades, no momento en que se incorpore a equipa educativa, podedes preguntar aos monitores pues, calqueira dúbida sobre elas ou a min ao final da charla. E por último, temos as dúas actividades xa específicas co composteiro, que é a instalación do composteiro do centro, que procuramos que sempre que se poda sexan os mesmos rapaces e rapazas
os que o monten e lles explicamos como se debe traballar, é dicir, que non é botar materia orgánica ao chou sin nada máis, sino como se traballa co estruturante, como hai que traballar co aireador, coas temperaturas, todos estes detalles. E as visitas aos centros de compostaxe comunitaria, que son os obxectivos principais, xa que a compostaxe non debe quedarse exclusivamente nunha actividade escolar, senón que ten que ter un componente importante de cantidade de compost que se poda traballar con el. Os compostillos comunitarios, prácticamente todos os concellos os teñen neste momento, e acompañadas das mestras e mestres composteiros, o alumnado que fai estas visitas, pois coñece como funciona e incluso como poden dende as súas casas facer os aportes de materia orgánica a estes composteiros. Na foto de abaixo podedes ver é unha actividade complementaria que fixemos este ano de forma experimental e que funcionou moi ben, que foi despois de visitar o composteiro comunitario en Redondela, visitamos o punto de acopio de estruturante. Está moi perto, un espazo onde se leva todos os restos de poda, todos os restos vegetais do concello, e a través das biotrituradoras se vai procesando toda esa materia para logo incorporar os estruturantes composteiros. Tivo moi bo resultado, porque tamén lles mostramos un punto de referencia para onde poden ir a coller o estruturante para os seus propios composteiros. Ademais, está moi pertinho dos propios centros de ensino, de parte dos centros de ensino, co cual incluso a pé poden ir eles mesmos a recoller estruturantes se o necesitan. Por último, a exposición itinerante, que leva funcionando dentro do primeiro ano. Temos tres exposicións que poden estar simultaneamente en diferentes centros, e que no caso do COVID é complicado porque o tema da limpeza e de xerenciar pues, é complicado ter uns elementos como os paneis da exposición porque ás veces non facilitan moito o que a limpeza do centro porque son elementos que hai que andar montando e desmontando, pero sigue tendo moita demanda. Este ano voltamos a ter moitas solicitudes de centros para instalala, de feito están estes días en un par de colexios. Así en datos, para facer un resumo rápido, este ano traballamos en 74 centros de ensino pertencentes a 26 concellos. Foron 538 actividades. Bueno, son datos sen contar o mellor as dúas últimas semanas de decembro, que todavía pode haber algún cambio. Superamos os 9.000 participantes, como podedes ver, e instalamos a exposición en 11 centros. A evolución e a comparativa cos anos anteriores, pois xa tedes aí, sobre o número de actividades, casi chegamos ao mesmo número de actividades do ano 2019, que foi o ano pre-COVID, pero en número de participantes todavía non chegamos a eses números, sobre todo porque as circunstancias actuais fan que a ratio das actividades tiña baixado. É dicir, agora a normativa indica que determinadas actividades temos que facelas con menos participantes, co cual si temos número de actividades, pero o número de participantes todavía non pode incrementarse máis. Sobre a tipoloxía, como vos comentaba, a actividade máis solicitada é quen vive aí, que tedes aí un quexiño verde máis intenso cun 23%, é dicir, casi a cuarta parte das actividades que facemos no programa Revitaliza é o quen vive aí, seguido das outras 4 actividades que teñen máis demanda, que son a charla inicial da Volta ao Compostaxe, o xogo da Miñauca e, por suposto, as actividades de infantil. Logo está a instalación do composteiro, que vai disminuindo o que é o número de solicitudes, porque prácticamente todos os centros xa teñen o composteiro, co cual as solicitudes tamén son moito menores. A todos os centros nos facemos unha avaliación. Neste caso xa temos digitalizada tamén, poden conectarse con a ligazón ou con un código que lles proporcionamos aos centros, e todos os anos se fai unha recopilación da toda a información que proporcionan
os centros nestas avaliacións para tela en conta nos programas dos anos seguintes. Pero tamén, aparte do que é unha avaliación convencional, gústanos ter en conta as outras avaliacións, esas que nos mandan, ás veces nos chegan un correo ou non lo mandan ou non lo dan ao final das actividades que nos deixan así descontrolados, porque nos deixan unos dibuxos preciosos. Esta é unha pequena mostra das cousas que fan os centros, moitos dibuxos, algúns traballos para os maiores, por suposto, que se fan traballos técnicos, incluso con recopilación de datos moi interesantes. Algúns, como esa foto que tenes aí no medio, incorporan elementos na súa horta moi creativos. Isto é un pequeno espantallo para proteger a horta e os bichocos para que non veñan os paxaros a comerse as miñocas. Esa outra imaxe de abaixo é o que vos comentaba antes cando falaba da actividade de quen vive aí. Hai algún centro que apostou moi forte polo programa Revitaliza e que ten incorporado no seu material de traballo estas pequenos microscopios conectados ás tablets de forma que pode traballarse moi ben a actividade con todos os centros. Concretamente este é o centro de Redondela, o CEP Santa Marina de Redondela, que ten incorporado no programa educativo a actividade de quen vive aí para todos os niveis educativos do centro e que fan todos os anos. E que fixo a inversión, non evidentemente só para Revitaliza, aplican para outras actividades de centro, pero é unha avaliación importante para nós saber a implicación e como chega o programa educativo de Revitaliza aos centros e que incorporan na súa programación de todos os anos. É dicir, que esas avaliacións non son pues, as enquisas, senón este tipo de elementos que son para nós moi importantes. Non vos saturo máis con datos de momento, logo vos falarei da outra parte do programa, pero agora penso que é importante dar a voz a rapazas, rapaces, as mestras e mestres dos centros. Vos deixo de novo con Mónica e Carmen e cos participantes do Congreso. Pois moitas gracias, Susana. Bueno, eu tamén, antes de nada, pedirvos un pouco de disculpas a todos porque estaba eu desaparecida, pero tivemos bastantes problemas técnicos para a intervención do noso director e nos descolocou un pouco. Entón, como decía Susana, ahora ven a parte importante que é a participación dos centros educativos e para falarvos, para falar eles e para presentálos, temos con nos a Manuel Domínguez, Manuel Domínguez Rey, para todos Manolo, que igual que Susana é un pouco acordada coordinadora, digamos, de facer encaixe de bolillos, de axustar os calendarios, as solicitudes dos centros e demais, pois Manolo é un pouco que está coordinando todas as actividades, digamos, para este encontro no Congreso. Sin máis, Manolo, adiante. Ben, moitas grazas a todos e a todas. Imos comezar entón a darlle voz realmente a quen protagoniza este encontro, que é a comunidade educativa. E para iso, imos a seguir coa orde establecida. O primeiro, decirlle aos centros que non se agobien demasiado co reloxo, inevitable sempre neste tipo de encontros, comeza a acumular uns minutinhos de retraso, pero que manteñan o tempo que teñan previsto, logo xa comprimiremos nos logo no debate posterior ou como corresponda. Entón, comezamos co Colexio Forever de Pontevedra. Non sei se están xa operativos para... Activando o micro e demais. Manolo, non pensabas que era mellor poñer primeiro o vídeo? Ai, certo, perdón, sí, certo. Temos, certo, fixemos un audiovisual, bueno, encargámoslle de feito a Producións Mutantes, unha empresa tamén da provincia, para que fixera para poder ilustrar, ¿no? Dado que non podemos vernos físicamente con cercanía, para poder darlle un pouco tal. Entón, dentro vídeo, como se dice.
Revitaliza é unha aposta decidida da Deputación Provincial de Pontevedra polo aproveitamento dos bioresiduos mediante a tecnoloxía máis eficiente e tradicional que existe para esta fracción, a compostaxe, aplicada cos mellores avances e manexos para o desenvolvemento do proceso. Deste xeito, os 47 concellos adheridos camiñan cara ao tratamento total dos bioresiduos mediante composteiros domésticos, comunitarios e plantas comarcais. Aos investimentos en materiais e recursos humanos para poñer en marcha e supervisar o desenvolvemento do plan, súmase un programa educativo para os centros de ensino con charlas, xogos, experimentos e exposicións. Algúns centros van máis alá da realización das actividades ofertadas no programa educativo, incorporando a compostaxe aos seus eidos centrais ou realizando un proxecto específico sobre a mesma. Imos coñecer algúns deles. A nova directora da escola, Xosé Neira Vilas, topou no antigo galiñeiro un composteiro algo abandonado. Colocouno no patio de arriba e información referente ao mundo da compostaxe comezou a espallarse entre profesorado e alumnado. Foron creando a súa propia horta grazas a Karina, mestra composteira do Concello de Gondomar e unha das mamás que resultou ser toda unha crack niso da permacultura. Converteron o antigo galiñeiro nun fermoso e útil invernadoiro onde poder facer as súas sementeiras. Co tempo, conseguiron dous composteiros novos distribuídos en cada anseu, patio e ciclo, permitindo a recollida e aproveitamento dos residuos das súas merendas para compost e para o colector amarelo no caso dos envases. A formación do profesorado no programa educativo Revitaliza axudou a actualizar e armonizar contidos nesta materia e aplicalos no centro, como coñeceremos neste encontro en boca do propio alumnado sobre as vivenzas e traballos actuais deste tema no colexio. O alumnado e o equipo docente do CEI Plurilingüe do Mallo participan activamente desde hai moitos anos en todo tipo de proxectos medioambientais co obxectivo de concienciar a comunidade educativa na necesidade de contribuir ao coidado dos recursos naturais, o seu aproveitamento sostible e o mantemento da contorna. É por iso que se comprometen cada curso escolar con proxectos de coidado ambiental, reciclase e aforro enerxético, o tempo que continúan con outras tarefas de mantemento da contorna, como son a reforestación de especies autóctonas en zonas próximas ao centro escolar, as limpezas das praias ou as visitas didácticas aos depósitos de auga que abastecen o centro e participar da súa conservación, ligando esta actividade práctica aos contidos curriculares para estudar, por exemplo, o ciclo da auga dunha forma amena e práctica. A filosofía dos tres R's está moi arraigada neste colexio, reducindo en gran medida o lixo que se envía ao vertedoiro. Todo tipo de materiais e embalaxes, así como as ornais, son procesados e reutilizados na creación de obras artísticas. A SEMADE teñen moi presente a necesidade de promover unha vida san que comeza polo que comen. Os cultivos na horta, no que participa o alumnado de infantil e as familias, son parte do proxecto medioambiental permanente do centro. Este curso escolar pretenden afondar e ampliar dito proxecto, incluindo un composteiro para concienciar o alumnado e as familias na necesidade de sacar máis proveito aos residuos orgánicos que a miúdo van ao lixo e, ao mesmo tempo, reducir o uso de fertilizantes sintéticos en favor doutros máis naturais. Aínda máis, seguindo iniciativas xa postas en práctica en pasados cursos, pretenden continuar con cultivos de tempada, iniciando a plantación da semente na clase para que o alumnado continúe coidando dos brotes na casa. Outro dos proxectos é manter un xardín na clase no que cada neno ou nena teñan unha planta que coide e vexa medrar para logo levala a casa ao final do curso. Cada un destes proxectos busca afianzar unha educación medioambiental baseada nos principios de sostibilidade e respecto ao planeta. O interese e a inquedanza pola compostaxe do CEIP Froebel comezou hai anos, en concreto dende a visita a unha factoría de tratamento de residuos. Unha visita que deixou ao alumnado e ao profesorado a semente que máis adiante sermolaría coa aplicación do Plan Revitaliza. O CEIP Froebel é un centro de pequenas dimensións enclavado nun edificio histórico en pleno centro da cidade de Pontevedra, carecendo case por completo de espazos ao aire libre, mas aínda así, foron capaces de aproveitar un pequeno curruncho para emprender a súa propia aventura da compostaxe.
Cada xoves, un grupo de alumnos de sexto, en rotación semanal, percorre todas as aulas do centro recollendo liso orgánico producido nas merendas. A estrela e o plátano, todo un clásico dentro das merendas saudables. No transcorrer do pasado curso, obtiveron unha producción dunha saca de compost repartida logo entre as familias que o solicitaron. Neste curso, teñen o reto de conseguir mellorar a calidade do producto, pois teñen máis experiencia e traballan con máis eficacia. A súa é unha aposta humilde pero decidida pola sostibilidade na escola, pola formación dos nenos e nenas nos principios ecolóxicos e, polo tanto, pola construcción do seu propio futuro. Dendo CEIP Froebel, só piden que non esmoreza o apoio das distintas administracións neste e noutros retos semellantes. No CEIP Plurilingüe de Río Mayor, en Vilaboa, levan xa tempo participando neste programa, tendo xa unha grande experiencia nos traballos da horta e na elaboración e aplicación do compost. Cada curso escollen un tema e este ano o seu lema é Síntome Ben. Neste proxecto adican un día da semana a cada elemento da mellora persoal a vez que promoven actividades ecosostibles, fomentando a economía circular e aproveitando o seu maravilloso entorno natural, pois o propio recinto escolar linda coa ensenada de San Simón, catalogada zona de especial conservación dentro da Rede Natura. Os luns coidan o que comen, así que escollen un alimento saudable, procurando que sexa de proximidade, mesmo quilómetro cero, e de tempada. Tentan escoller sempre un producto saudable e que moitas familias teñan nas súas hortas. Este outono xa comeron uvas, tomates, pementos e incluso fixeron marmelo, mermelada de figos e pementos e zume coas mazás da horta. Todos os refugallos desta fase van ao seu composteiro, que acabará sendo compost para poder plantar a horta en primavera. Os martes adícano ao mindfulness. Os mércores procuran dar vida a restos textís e naturais creando elementos decorativos persoais e para as súas casas. Os xoves saen a facer exercicio físico e a pasear pola beira do río e do mar recollendo de paso o lixo que atopan tirado. Os venres comparten actividades saudables para facer durante a fin de semana pola contorna gozando do seu entorno natural. Tamén recomendan receitas sinxelas co produto estrela da semana. Máxima do CEIP Plurilingüe é coidemos a nosa saúde e a do noso planeta sentíndonos ben. Perfecto. E nós tamén nos sentimos ben despois de ver estas experiencias e máis que nos imos sentir escoitándoos agora de viva voz. Entón, se no Froebel, que aí por un segundo parece que había algún problema técnico, pero penso que xa está solucionado. Sí, aquí nos estamos listos. Entón, pois nada, simplemente xa dar paso a uns cuantos rapaces que van a contarles mesmos o que estuvo sucedendo aquí no colexio dende o ano pasado hasta este momento. Vou a apuntar coa cámara para eles. Non sei se xa poden empezar. Sí, cando queirades. O curso pasado no noso colexio comezou o proxecto de compostaxe. Consistía en que os nenos de sexto nos íamos en quinto e iban recollendo todos os xoves o refugallo das merendas acumulado dunha semana nos cubiños de plástico. Logo se levaban ao composteiro que temos nun patio interior preto da nosa artiña. Alí temos un contedor onde botamos todos os refugallos. E al lado temos outro no que está o suturante. Por certo,
o contedor do estruturante está case baleiro, así que necesitamos máis suministros. E se pode ser que sexa de boa calidade, porque o do ano pasado parecían uns cañotos de mau. Este verano o composteiro deixou de funcionar, pero nada máis empezar este novo curso o volvimos poner en marcha. Ahora non somos os nenos de sexto, polo tanto somos os encargados de recoller todo o lixo orgánico do colexo. Imos por quendas en parellas cada xove. Os de sexto A son os encargados de recoller o corredor de abaixo, e nos, os de sexto B, somos os encargados de recoller o corredor de Rigo. Ademais, tamén temos unha mascota. A finais do curso pasado, fixemos un concurso para escoller unha mascota co seu nome. A verdade é que houve moita participación, pero a maioría de profesorado e alumnado escolleu a Compostini, un debuxo de Germán de sexto B. Este ano, un grupo de alumnos decidiu recrear en cartón pluma e o temos exposto no corredor principal do colexio. Bueno, pois, dende o Fruebel foi isto todo, non? Temos unha proposta bastante humilde, como se decía no vídeo, como dixemos no vídeo, e esta é a nosa humilde presentación tamén. Pois moitas gracias. Perfecto. Vale, como sempre se di en temas de medio ambiente, moita xente facendo pequenas cousas cambia o mundo. E de aí, dende logo, aquí vese ademais o carácter transversal, non? Temos aí futuros deseñadores gráficos, non? E publicistas de nivel. Ben, pois... Moi ben, moitas grazas, Manuel e alumnado do Froebel. Damos paso agora ao Colexio de Ensino Primario Río Maior de Vilaboa. Chicos, hola, bo día. Disculpade. Un pouco a cámara. Claro. Que xa non lembraban de esas gafas e non vexo nada. Perfecto. Vale, pois nada, xa estamos. Nos somos o Ceplurlingo de Río Maior e aquí tedes un pouco a clase que experta no noso centro en compostaxe, na horta. Son os que máis saben e a veces tutorizan incluso a outro alumnado porque son moi, moi expertos. Traballaron moitísimo o curso pasado, este ano ainda non pudemos empezar porque o vento levounos a porta do invernadoiro, pero bueno, empezaremos. Deixos a eles para que se presenten tamén de forma breve, que o que di Manuel, breves, moitos, mellor. Toca vos, vamos, Brian. Quen é o número un? Poñedevos por orden aí, Belén. Aquí, diante deste cama. Hola, somos os alumnos do C Plurilingüe de Río Maior. O noso colegio está ao lado do mar. E temos un espazo verde con horto e invernadeiro. Neste horto plantamos moitas verduras e temos un mancal de ervas aromáticas. Cando recolectamos leituga ou rúcula, metémela nos bocatas do regreo. E agora, Sindler, contalle que plantaste o ano pasado. Plantamos tomates, pepinos, cebollas, tamén pepes, moitas. Bueno, cosas. E que o facemos en inglés, porque dentro do proxecto plurilingüe. Utilizamos o compost que fabricamos, noso compostiro cos restos das merendas e do comedor. Neste curso temos un proxecto especial e titúlase Síntome Ben. Cada día cuidamos un aspecto especial da saúde. Os lus cuidamos o que comemos, nombrando a estrela e a froita da semana. Investigamos sobre ela e os venres os restos van ao composteiro. O martes cuidamos a mente, facendo relaxación e respiración. O mércoles cuidamos o noso aspecto, como cambiar, como combinar cores e vestirnos mellor. Os xoves facemos exercicios
físico. Os venre somos felices, facendo felices os demais. A fin de semana, cuidamos da familia e disfrutamos da nosa encontrona. Podedes ver todo no noso vídeo, esperemos que vos guste. Muy bien. Bueno, pues nada, así, para que eles o puderan facer, sabedes brevemente, pero creo que está ben explicado no vídeo, como eles vos din. Nada, temos un proxecto moi ambicioso, estamos poñendo a semente, pero esperemos que solamente sea o comenzo de moitos cursos, non? Creemos que cuidar todos os aspectos mentras cuidamos o planeta é a mellor forma de sentirnos ben, así que esperamos conseguilo. Grazas. Moitas grazas a vos e a seguir cultivando cucumbers, que é o máis parecido ao galego que compro, non? Sí, certo, certo. A verdad é que están descubrindo moitas verduras e podo vos decir que as familias están encantadísimas porque nenos que non comían ninguna verdura, gracias a comer, a plantala e a comela, están disfrutando moitísimo, queren probar cousas novas. Así que vos animo a que todo do horto pase bocata porque mola un montón. Perfecto. Muy bien, agradeciendo esta visión transversal, iba a decir holística, no sé si pasarme, pero transversal e integral do ensino e da compostaxe. Damos paso ao seguinte colexio. Moitas grazas, Bea, e alumnado do Río Maior. A vos, moitas grazas. Tamén gozando dese mesmo, nas marxes, dese mesmo espazo natural, temos o Centro de Ensino Infantil e Primario do Maio, de Moaña. ¿Se puede conectarse? Manuela, ¿estás ahí? Hola, bo día. Hola. ¿Escoitadesme? Sí, sí. ¿Por qué? Pues... Escoítase perfectamente, Manuela. ¿Podedesme ver? Sí, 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 tamén. Ah, estupendo, vale. Pois, despois da presentación que fixestedes no vídeo coa material que vos proporcionamos, solamente decirvos que en este momento acompáñanme os nenos de primeiro e de segundo de primaria, porque somos un grupo borbulla e non podemos mesturar a outros niveis, aínda que todo o alumnado do CEIP está implicado no proxecto de compostaxe. Este ano revitalizamos o composteiro porque foi un proxecto que xa se puso en marcha hai anos, pero a mestra que o levaba xubilouse e logo introducimos outras actividades medioambientais. Este ano, como nos decatamos de que estábamos a usar a horta con certa frecuencia, especialmente os nenos de infantil, pois pareceunos apropiado complementar esa actividade con a posta en marcha do composteiro e usar todo o que se iba ao lixo hasta ese momento, como os restos orgánicos do comedor e o que deixan os nenos que non comen no recreo. Os nenos están xa moi metidos neste proxecto. De feito, os de infantil, incluso os pequenos de primeiro ciclo, porque temos patios separados, esos nenos, cando rematan de comer ou deixan algo, xa din, podo ir a botalo ao composteiro, van directamente, non o botan, estemos cuns cubos, cuns baldes para ese tipo de residuos orgánicos, e xa van directamente eles mismos a botalos ao composteiro. O cual esperamos que en 6 meses podamos ver xa unha boa cantidade de compost e así na primavera empezar a plantar e usar ese abono natural que nos vai proporcionar. Non sei que máis decirvos, que
os proxectos medioambientais nos que estamos metidos desde a reforestación, a plantación, de sementes, plantación no horto, leva moitos anos con nós. Estamos tamén agradecidos deste posto en contacto con outros centros, porque sempre nos dan ideas novas de que podemos facer. Sí, gustaríanos, o habitual no formato de congresos e encontros escolares do CEIDA, escoitar a propia voz tamén do alumnado. Si tes por aí alguén que nos pode explicar un poquinho as súas impresións, as experiencias. Ica, queres falar ti do composteiro e do que facemos? Anímate, Izan. Oye, vergoña. Son pequenos e todavía non ve. A ver, alguén tiene que falar. Onde está unha muller, ves? Le echamos los restos de comida. Madera picada y joyas. Remover. Plantas. Tocar las sobres y dárselas en compostero. Hay que remover una vez a semana, por lo menos. ¿Y ti, Robert? En fin, esta é a nosa primeira participación. Sabedes que a participación dos nenos é un pouco, pues eso, in situ, como non está preparada. Pero esperamos ter máis experiencia e no ano que vem poder contaros vos máis cousas, porque acabamos de incorporarnos o composteiro, trouxeron-no para un mes ou así, non o temos desde aí moito tempo. Pero con todo, vese que a mecánica teñera clara. Sí, onde podemos comprobar. Perfecto, moi ben. Pois moitísimas grazas, Manuela e alumnado de, bueno, Izan, Hugo, Nerea e os demais, o resto do alumnado de do CEPI Río Maior. Damoslle paso entón agora ao Centro de Ensino Primario Xosé Neira Vilas de Gondomar. Van a poñer unha presentación. Bos días. Manolo, vou explicar, bueno, de que temos que deter o vídeo, porque os nenos do centro pois non temos o permiso para proxectar a imaxen deles. Pero sí que queremos decir que, aunque non poden estar todos aquí, tamén por a situación de grupos burbulla, temos unha representación de todo o centro. Entón, damos paso agora a súa participación. Perfecto. Bos días. Hoxe temos a fortuna de estar aquí.
unha pequena representación do alumnado do noso colexio. En primeiro lugar, queremos agradecer a oportunidade de participar neste congreso. En segundo, que poidamos dar a conhecer o noso proxecto. Como podedes observar, o título do noso proxecto é Compostamos e que ben estamos. E preguntarevos por que este título. Pois ben, porque con él podemos explicar algúns dos moitos beneficios que para nós ten compostar. Reducir a materia orgánica que botaríamos ás bolsas de lixo. Reducir o transporte dos residuos, porque cantos menos bolsas teneremos, menos transporte precisamos. E como non, que estamos obtendo un abono natural para a nosa horta. Esta materia segue un ciclo para a súa descomposición. E este ciclo é o que nos imos seguir para desenvolver a nosa exposición. Diremos vos que contamos que temos a sorte de contar con tres composteiros, un para cada ciclo. Entón, o alumnado de todo o centro no recreo separará materia orgánica para iniciar o proceso de botar esta materia aos distintos composteiros. E tamén nos encargamos de ir tapando esta materia con estructurante, é dicir, con folla, herba do xardín, ferrín natural, etc. E con todo isto que fixemos e denexar, xa teríamos o composto, pero este ano o noso traballo non remata, senón que queremos ir máis aló. E estudar os distintos parámetros dos nosos composteiros. Para iso, o alumno do terceiro ciclo recibiu a formación por parte da mestra de composteiro do Concello de Gondomar. E agora, neste trimestre, iniciamos nos este estudo, nos tres composteiros. No segundo trimestre, queremos formar aos compañeros e compañeras do primeiro e do segundo ciclo, para que non poden para que o poidan facer eles tamén. E como podedes observar na tabua que vos presentamos de exemplo, os parámetros que registramos cada vez que imos os composteiros son a data e a hora do registro, o porcentaxe do enchido, a temperatura, logo a humidade, os bichos que forman parte de cada un dos composteiros, a materia orgánica que botamos en cada un deles, se remexemos ou regamos. En ocasións tamén poñemos observación se así o consideramos. Por exemplo, tivemos que ter un en cuarentena porque tiña ratiños. Pasamos a ver o rexistro dos parámetros nun pequeno vídeo. O primeiro que hai que facer é anotar a data e a hora. O se 26 do 11 do 21 e son as 11:30. Hola. Os vamos a ver que hai no composteiro. Hai xoxos, mundos de plátano, de mandarina e follas secas. Agora imos a medir o porcentaxe de enchido. Consiste en ver hasta canto chega o compost. Podemos ver aquí que hai moitas líneas e o compost está como por o 55%. Agora imos medir a temperatura. Primeiro hai que fixarnos a que a temperatura está o termómetro, que está aos 11 grados. Agora vamos pinchar no medio. Hai que esperar a que suba. A temperatura é de 18 grados centígrados. Agora imos a medir a humidade. Vamos a coller un trociño de compost e se queda a marca da man é que está ben.
Como podéis ver, a humidade está ben porque quedou a marca dos dedos ao apretalo. Observamos os bichos de composteiro. Encontramos bichos bola, miñocas e tijeretas. Ou se non regamos, porque a humidade está perfecta. Bueno, aí tivemos un falliño que non se foi movendo o vídeo, non sei por qué, non estivo pasando, pero bueno, creo que se escoitou ben. Sí, escoitarse. Con este traballo realizado, podemos comparar uns composteiros con outros. Ata o momento, xa nos demos conta de que do primeiro ciclo, pola súa colocación cara ao sol, e porque recibe moita máis materia orgánica que os demais, ten un volume de enchido maior e a temperatura sempre é moito máis alta que o dos outros dous. Podémolo ver na taboa que todos estamos mostrando. Disculpade, porque me están comentando que temos problemas coa presentación. Vou volver a compartir a pantalla, a ver si consigo que o veixades, vale? Vale, vale. Gracias. Sí, perdoade, porque Mónica o estaba vendo ben na pantalla onde se está controlando, pero os demás o estábamos vendo parado, vale? A ver si sale agora. Ahora vedes ben a presentación? No. Agora estamos vendo si isto no punto que estamos escrito. Sí, a diapositiva 8, ¿verdad? Sí. Vale, pues seguimos. Vale, seguimos. Pasamos agora a un momento do ciclo donde xa podemos levar o compost para a nosa horta e empregalo como fertilizante natural para plantar os nosos cultivos. E agora damos paso os nenos e nenas do primeiro ciclo de primaria. Ola, moitas gracias. No mes de outubro fomos á horta a recoller as sementes dos tomates, pementos, iguanos, judías, caxetes e moitas máis. Os restos das plantas botábamos no compost. Puxémolas a secar e as guardamos en papel secante e botes de cristal. Puxemos o nome por fora nos botes e así en xaneiro poderemos plantalas outra vez facendo semilleiros. Despois os trasplantaremos a outra e volverán medrar as novas plantiñas que nos darán froitos, flores para os insectos e hortalizas. E así fechamos o ciclo outra vez. Encántanos ir a Ortiña. Mirade o vídeo coas fotos. E xa, para rematar, e para que todo o alumnado do noso centro este representado neste congreso, pasamos a escoitar a canción que os nenos e nenas de terceiro e cuarto de primaria
prepararon coas súas fermosas voces para darlle vida a toda esta exposición. Que no se ve el vídeo, vamos a intentarlo otra vez, ¿vale? Gracias. Porque non sei que está a pasar, cando fixemos as probas día se ven. Nada, volvo á presentación para a última parte, vale? Non te preocupes, Mónica, senón xa foi aí unha representación, xa sei que non pasa nada. Vale. Son os problemas de directo a veces. Sí. En todo caso, se vos parece ben, ese material logo poderase poñer co resto da xornada en liña disponible para que todo o mundo poida ademais seguilo, como é audio seguido para karaoke, xa se pode. Sí, de feito, mandei no todo. Entonces... Sí, eu teño todo. Sí, vale. Pois continuamos, entón. Dendo Cexo Xeneira Vilas, agradecemos novamente a oportunidade brindada neste día. Moitas grazas. E xa finalizamos con isto. Moitas grazas. Moitísimas grazas a vos. O dito, ese material penso que vai ser ampliamente seguido. Ainda estamos a tempo, está un momento xusto para que sexe canción do verán 2022. ¿No? O reencontro, esperemos. Moi ben, pois moitísimas grazas a todo o profesorado e alumnado dos 4 centros. É fantástico poder escoitar nas vosas propias voces as experiencias e impresións da realización das actividades e confiamos, dende logo, que, en fin, que con pouco de, non sei se sorte, con do que faga falta, que o 2022 podamos facelo como sempre, ¿no? De modo presencial no Pazo da Cultura, gozando tamén das actividades complementarias, ¿no? do xantar común, do convivio, das rutas, visitas a exposicións e demais, ¿no? Que complementan a xornada. Seguimos entón co programa previsto e damoslle paso novamente a compañera Susana Soto, que nos vai falar das adaptacións de Revitaliza, tanto ao escenario de pandemia como desde o punto de vista de axudar a conciliación en actividades de verán.
Hola de nuevo. Vamos a ver si funciona o compartir, porque pues tenemos algunos problemas técnicos. Por favor, se me confirmades que se escucha bien, que se mira la presentación. Sí, sí, va todo bien, Susana. Perfecto. Pues como ya le vamos luego de retraso, dime. Nada, nada. Ah, vale, perfecto. Sí, no, decía que voy a intentar ser un poquito más rápida para que no quede sin ver la última parte también del programa del Congreso. Voy a hablaros ahora de las actividades de verán, que en principio no programa Revitaliza no estaban previstas, estábamos trabajando únicamente con centros de ensino. Pero o ano 2020 deunos un pouco a volta para todo, xa que non se estaban a facer as actividades educativas, que todo o proxecto estaba parado, propusemos a Deputación e a CEIDA lanzar esta proposta de actividades no BRAN para axudar, sobre todo nos campamentos urbáns do programa Concilia, para axudar a todos aqueles pais, nais, o resto do persoal responsable dos cativos que non tiñan tempo nen opcións para atenderlos a todos, axudar tamén a estes campamentos urbáns e ludotecas dos concellos para ofertarles actividades e darles tamén un respaldo nese programa Concilia. No ano 2020 traballamos únicamente no mes de agosto, porque lanzamos bastante tarde a proposta, tamén sobre todo os concellos non tiña moi claro que o que se podía non se podía facer. En o 2021, co aprendido o ano anterior, lanzamos o proxecto antes e tivemos o que se chama cheo total. O sea, había momentos en que xa non sabíamos se tamén empregar os fins de semana, porque a demanda foi altísima e a aceptación foi excelente. No programa de verán ofertamos menos actividades que no programa educativo de centros por diferentes motivos, sobre todo porque os grupos eran mixtos en idade, é dicir, non tiñamos o grupo escolar como tal, co cal había que ofertar actividades que podesen ter unha certa flexibilidade á hora do traballo. O primeiro ano, ano 2020, non se ofertaron actividades para infantil, porque a situación era bastante complexa, os máis pequeniños non levaban mascarillas, non sabíamos cal podía ser a incidencia e non se ofertaron estas actividades. No 2021 xa se incorporamos e realmente a demanda foi maior todavía que o resto das actividades. En comparativa, o ano 20 o 21, xa vendes aí as cifras que son realmente moi chamativas, ¿no? É dicir, o 2020 fixemos 44 actividades con 300 participantes de 12 concellos. En o 2021, máis que duplicamos o número de actividades e moitísimos máis participantes. Tamén é certo que o ano pasado non eran moitos nenos os participantes nos campamentos urbáns e plans Concilia, porque non se sabía realmente cal iba a ser a situación. Moitas familias pues, non mandaron os cativos a estas actividades. Este ano estaban todos os campamentos con moitísima demanda. Bueno, aí vedes un pouco na gráfica esta mesma comparativa que vos acabo de poñer. Esta con respecto a participantes, que é o máis llamativo, vendes a diferencia tremenda de nenos e nenas cos que traballamos este ano. E aí tenes un pouco a demanda de actividades. Como podedes ver, actividade de cocó, as actividades de infantil, foron as máis demandadas, seguidas máis ou menos a partes iguais, polo xogo da miñoca, polo quen vive aí, en menor cantidade a actividade de microcompostaxe. Realmente tamén fomos traballando coas idades e cos participantes que estaban nos campamentos, é dicir, a actividade de microcompostaxe está orientada para as idades maiores, para o equivalente a quinto, sexto,
niños un poco mayores, que son los que menos participan en estos campamentos urbanos. En las ludotecas, en estos campamentos, normalmente son los niños más pequeños, por lo tanto, también es lógico que las actividades para los más pequeños tengan mucha más demanda. Los concellos participantes en este 2021, tendes ahí a listado, hay un concello como Marín que vedes que tivo 22 actividades porque tivo campamentos urbanos en todos los barrios o parroquias do concello. En principio, tiñamos o criterio de non darlle moitas actividades a un concello se outros se quedaban sen elas e repartilas de forma máis equitativa. Que ocorreu? Que algún concello tivo que suspender algunha actividade pola incidencia de COVID nos campamentos, concretamente en Cambados, algún creo que na Illa, lembro que tamén en Puntis ou en Valga, non lembro calquera donde foi, entón esas datas quedan disponibles, por eso hai algún concello como Marín e Poio, co que traballamos moito máis, porque había esa demanda, e as datas quedaron libres de outros concellos, pois se foron asignadas. Aí tenes tamén os mapas, dos dous anos, hai concellos que repetiron, como Vila de Cruces, como Ponteareas, como Mondariz. En cambio, tivemos incorporacións, como pode ser o caso que vos falaba de Marín, que no ano 2020 non participou, sen embargo, no 2021 foi o concello que máis actividades demandou para o verán. A verdade é que gustaríanos que chegara a todos os concellos da provincia, pero por diferentes circunstancias, pois o ben non teñen capacidade de acollernos ou non o consideraron interesante, pero se revitaliza ou considera, gustaríanos no próximo verán voltar outra vez a facer esta oferta, porque tivo moi boa acollida e, sobre todo, axuda moito as equipas municipais a poder ofertar actividades para ter os pequenos entretidos con actividades con un certo contido, que non é únicamente estar nunha ludoteca pintando ou xogando, senón que poden facer tamén actividades lúdicas con contido educativo. A modo de resumo, vos traio pouquiñas fotos, porque non se trata de saturar. Sobre todo, o máis enlleiro das actividades de verán son que as podemos facer ao aire libre, co cual o tema da ventilación, da seguridade é moito maior. Tamén estamos pues, disfrutando un pouco do sol, que xa estamos moi encerrados, estivemos moi encerrados o ano pasado, todas e todos. En algúns casos, pois, traballamos con mesas ou con algún material de soporte para poñer as actividades, pero outras, pois, somos nos mesmos tamén nos que nos tiramos no chan con eles para facer as diferentes actividades. En algúns casos, temos a sorte de que o entorno é excelente e que o mesmo xogo da miñoca ou os mesmos microscopios están metidos no bosque ou no entorno das casas de cultura ou dos centros onde nos reciben as actividades. En outros casos, por exemplo, no Concello de Ourobe estivemos nos polideportivos e nos campos de fútbol. Eses días facía unha calor tremenda e tivemos tamén a colaboración por parte da organización dos campamentos para poñer as carpas, para poder ter un poquinho de sombra e traballar con eles, é dicir, a colaboración neste sentido, eu considero que foi excelente. E tamén nos atrevemos un pouco a sacar a exposición á rúa, non estaba previsto, pero en algún concello, que as actividades se facían, neste caso, en Redondela, se fixeron na praia, no centro mismo do concello, na Alameda do concello, pois sacamos revitaliza a rúa para que non só os nenos, senón calquera persoa que pasara pola zona poidese mirar, poidese fendellar no compost, mirar por as lupas binoculares, ver o xogo da miñoca e preguntar e coñecer un pouco todo o proxecto que estábamos a facer cos pequenos. En ese sentido, temos que confirmar que toda a participación en xeral en todos os concellos foi moi boa. Bueno, comentar que por parte da equipa educativa podemos todo. Os nosos monitores e monitoras son unha equipa que agora coñeceredes,
Se non hai compost, as miñocas se buscan se buscan ben. É dicir, hai un equipo detrás moi, moi forte que, aparte de traballar moi ben, ten moito enxeño e moita forma de facer as cousas con creatividade. No verán tivemos a sorte, bueno, eu estou na retaguardia, estou na oficina, pero normalmente nos centros de ensino eles non están xuntos, cada día un monitor lle toca un centro de ensino diferente, pero no verán procuramos ir toda a equipa o mesmo día a cada un dos campamentos, co cual estaban xuntos, tiñan unha interacción moito maior e polo menos os comentarios que me chegaron os monitores foi que esta forma de poder verse, poder estar e poder colaborar incluso en alguna actividade pues foi moi positiva para eles. E engadir para terminar que tivemos a colaboración este verán de unha persoa moi especial, Vanessa, estivo facendo as prácticas con nós no programa de verán. Estivo en diferentes concellos participando nas diferentes actividades. Foi un luxo poder contar con ela. O seu proxecto de prácticas tamén incorporou cousas que pensamos que poden aportarnos a diferentes actividades para os próximos anos, xa que analizaba as opcións de adaptación a persoas con diversidade funcional e con discapacidade e súas aportaciones pues, así moster en conta para futuros proxectos educativos. Se non me trabuco, penso que Vanessa está por aí na sala, gostaríame, se quere, se ten ganas, darlle a palabra e preguntarlle, pues, nada, non nada de contido, sino simplemente como viviu ela a súa participación nas actividades de verán, se quere comentarnos alguna cousinha. Non sei se está por aí. Hola. Hola, Vanessa. Hola, Vanessa. ¿Qué tal? Bueno, pues para mí foi unha oportunidade única, bueno, porque eu estudio na UNED, bueno, teño discapacidade tamén, entonces o equipo pues me facilitou todo. Foi genial comprobar como, bueno, o que está nos libros non ten nada que ver coa práctica, ¿no? Eu estudiar a distancia, pues non teño esa oportunidade de ter contacto con nenos, ¿no? Bueno, foi genial, bueno, ver como os diferentes monitores, pues cada un ten o seu estilo, ¿no? Cada un pues transmite de forma diferente, pues cada neno é diferente, non pode asesinar da mesma forma. E bueno, poden aprender iso sobre todo, ¿no? Que cada neno é un mundo e hai que asesinarlle de forma diferente, ¿no? Bueno, moitas gracias a Revitaliza por dar a oportunidade e por invitarme este día. Moitas gracias, Marisa, encantados, xa sabes, aí tes a porta aberta se hai algunha outra colaboración que podamos ter. Non vou estenderme máis sobre as actividades de verán. De entrada, como vos decía, están orientadas aos concellos, pero calquera entidade que poda estar interesada, sempre estamos abertos a considerar a súa participación. Así que esta presentación foi curtiña. Le paso a palabra a, non sei se a Manolo ou a Carmen, sí, ou a Mónica. Nada, Susana, pues moitas gracias. Simplemente me gustaría tamén comentar no caso de Vanessa, porque nós temos un programa permanente de prácticas, temos convenios con varias universidades, entre eles a UNED. Entonces, cando ela nos comentou de facer as prácticas aquí no Ceida, claro, pensamos, ela era de Ponteareas, entonces pensamos pues, no equipo Revitaliza, tamén para facilitarlle o tema de cerca de onde vive ela, de Pontevedra, non ter, nos estamos en Oleiros, en Coruña, que para que nos pensades, xa sabedes, entón, pois, decíamos, hai unha oportunidade, se o equipo Revitaliza lle parece ben, pois, que podo participar. E, bueno, xa escoitades o que di ela, que agradece a todo o equipo como se portaron, e para todos foi unha experiencia moi chula, dende o Ceida, como traballo, lle pedimos que podía, pois, precisamente, ela que ten certas limitacións, pois, propoñer actividades
veras que se facían dende Revitaliza e plantexar, pues eso, outro punto de vista, pues para xente con alguna limitación, ¿no? Entonces, bueno, lle agradecemos tamén a Vanessa o traballo que nos presentou e bueno, si non sei se Manolo querías comentar algo, se non xa dou paso. Eu creo que o máis importante do programa Revitaliza, aparte, bueno, xa vemos os alumnos, a participación no encontro, os nenos e as nenas son fundamentais, pero outra parte fundamental é o equipo educativo. Nos desde Oceida sempre, bueno, tivemos claro que había que contar coa xente, bueno, da provincia de Pontevedra, principalmente porque, bueno, está financiado pola Diputación de Pontevedra, e foi unha proposta nosa do Oceida, decirlle aos educadores e educadoras que era unha oportunidade de poñer en valor o traballo deles, a importancia da educación ambiental en un momento que é máis necesaria que nunca e que todos sabemos que ten atravesado e atraviesa sempre unha situación precaria e moi complicada, con unha reducción enorme de postos de traballo. Entón, pues bueno, entonces pensamos que era importante que, eu xes decía, quen está detrás do programa Revitaliza, ¿no? Que move o programa Revitaliza, no sentido de que hai un equipo traballando e que os resultados que os estamos presentando pues son gracias eso a todos eles, ¿no? Entón, eu xes pedín que se presentaran, que falaron un pouco pues, da súa trayectoria, porque además se xente que leva moitos anos facendo educación ambiental e creo que é necesario que se saiba, e porque tamén eu creo que un dos grandes logros é tamén a experiencia acumulada de todos estos educadores e educadoras, e despois un pouco pues, como ven eles o seu traballo no programa Revitaliza. Entonces, bueno, si vos parece, si queredes pues, activaros todos e os ides presentando, xa temos a Manolo e a Susana, estaba tamén por aí Rocío, Antón Lois, Marcelo, María, xa temos a María, a ver si se nos activan tamén. Rocío, creo que se está activando. A ver, Rocío, nos queda... A ver. Sí, temos a Antón, nos queda Rocío e Marcelo. Sí, creo, no sé si Marcelo Marcelo tivo un problema porque, bueno, tivo un problema co coche, quedou de xoi tirado na carretera, mandou un mensaxe dicindo que se lle dá tempo, que se incorpora, que en principio empecemos en él, que se disculpa, pero que foi unha causa de forza maior repentina. Perfecto. Pois, bueno, vexo que Rocío está activada, pero non, Rocío, non te vemos. No sé si tienes algún problema con vídeo. Si no, si queréis, bueno, en vez de seguir a orden que estaba en el programa, podemos empezar como queráis, ¿eh? Entonces, mientras tanto, vemos a ver qué le pasa a Rocío. Manolo, Susana, si queréis empezar un... Ahí está Rocío. Bueno, estamos viendo foto fixa. No sé si es que nos puede conectar. Sí. Sí. Rocío, te vemos. ¿Ya? Sí. Yo creo que la imagen queda un poco congelada, ¿no? Pero bueno, te escoitamos bien. Rocío, me parece sí, que... Sí, eso sí, bueno, menos mal. No entiendo qué. Eso, mejor apaga la cámara y es preferible escoitarte bien. Vale. Es que a veces se apaga... Escoítese-me bien. Sí, sí, perfectamente. Pero... Non se ve. Vésete, pero se queda como conxelada a imaxe. E que a veces si son cámaras con moita calidade, como que non ten capacidade suficiente, entonces os escoita mal, ou entonces en esos casos é casi preferible apagar a cámara para poder escoitar ben e que non se escoite entrecortado. Exacto. Postos a priorizar a calidade do sinal, dado que non dominamos en xeral a lingua de signos, sabemos decir bos días, boas tardes e pouco máis, pois mellor priorizar o son. ¿No? Ben, pois o primeiro, se vos parece, para abrir o debate primeiro con isto, eu personalmente, para min participar en Revitaliza foi algo xa a nin pensar. É dicir, antes de falar de pormenores, de cabeza, tanto pola propia temática como a compostaxe, como por a oportunidade de traballar coa entidade referencial que é o Oceida.
y con este programa naciendo. Botando a olla de atrás da un poquillo de vertixe, ¿no? Es decir, es como subirse un tren en marcha, de estos en plan Misión Imposible, aguantarse en riba y demás, pero realmente é algo no que hai que estar, ¿no? Es decir, y además o importante que é, cando falamos de cara a participación de educación ambiental neste tipo de cousas, é que a aposta de Revitaliza, no sé, en xeral, xa non falo do programa educativo, ¿no?, sino en Revitaliza como aposta pola compostaxe, do que se trata é de apostar polo factor humano, fronte a outras formas de tratar o lixo baseadas en investimentos tecnolóxicos, ¿no? xa sexa a incineración, biodixestores, realmente a compostaxe o que precisa é de factor humano, e apostouse desde un primeiro momento por ter un equipo técnico, ¿no?, que asesore pois a veciñanza, a técnicos municipais, a decisores e demais. Pois, e no, precisamente ese equipo humano de cara a educación é fundamental. Unha das claves de que a compostaxe funcione, de que Revitaliza este tendo unhas analíticas cunha calidade excepcional, e digo ben, excepcional, para o que é compostaxe comunitaria, máis alá do que un composteiro dunha casa, ou a calidade das analíticas que está dando, que é algo impresionante, pois iso débese, fundamentalmente, ao factor humano, a que a xente entenda e perciba a importancia de do que se fai e de como facelo, ¿no? O que é educación ambiental, ¿no? Capacitar, ¿no?, amosar a liña correcta de funcionamento de cara a nosa relación co contorno e capacitar para facelo. Isto é para abrir debate, a ver como ven. Sí, sí, por suposto, exacto, estamos abertos e abertas a todo tipo de preguntas, como decimos sempre, preguntas, comentarios, críticas lacerantes, lanzamento de objetos. Eu pensaba primeiro que si podedes falar nada, 5 minutinhos cada un, presentándovos vos antes de lanzar así as preguntas, ¿no?, para que a xente vos coñeza, un pouco a vosa trayectoria, os anos que levades en educación ambiental, bueno, e despois o que comentabas de Revitaliza, pero tamén un pouco da vosa trayectoria personal. Sí, pero que fale outro para non monopolizar eu, ¿eh? Quero que vos fagades propaganda e os vendades ben. Bueno, eu xa falei moito, pero para romper o seo que animades despois, bueno, eu son a que levo un pouco a coordinación da parte educativa. Anteriormente a levou o meu compañero Manolo, pero pasoume o relevo fai uns anos. Pues para mí é moi cómodo traballar coa equipa. Moitos de nós xa nos conocemos onde fai anos da educación ambiental. Eu son parte da cooperativa Teixugo xunto con Antón. Traballamos en moitas liñas de educación ambiental, en actividades no aire libre, de rutas, obradoiros. Tamén facemos moita formación a nivel ambiental, tanto escolar como para técnicos, como especialización en educación ambiental. No caso de Revitaliza, pois, como decía Manolo, unha oportunidade super interesante para poder facer o que nos gusta con calidade en un ámbito de traballo que penso que estamos todos nos bastante contentos con como conseguimos cohesionar a equipa tanto entre nós como con vos dende Oceida e con Revitaliza e a Deputación, ¿no? Entón non me vou estender máis porque xa falei moito toda a mañá, pois non sei se Rocío, que parece que xa funciona, pode contarnos alguna cousa e logo das a palabra a quen che pareza e así vamos avanzando. Sí, Rocío. Sí, escoítaseme. Sí, sí, perfectamente. Ay, por pues me tamén. No, no, a imaxe está como conxelada. Sí, mellor que quites o vídeo. Rocío, quita a imaxe, ¿sí?, e priorice son, segundo aviso. Sí. Vale, aí está. Vale. Perfecto. Ver si así. Ven. Ahora. Debe ter problemas coa conexión. Dame, Rocío, sen imaxe mellora moito.
Grazas, Antón. Que diga, ese estivo funciona. Jesús, bueno, pero bueno, a ver si por lo menos vou a chegar máis a outro sitio, a ver. Sí, problemas. A ver. A ver. Sí, mientras tanto. Nada. Sí. A ver. A ver, agora. Move un sitio, a ver se así teño máis conexión. Vale, agora te escoitamos ben. Bueno, menos mal. Porque xa non sei onde vivo. Vale. Pues nada, contanos un pouco de ti, Rocío. Con toda a miña experiencia así cos peques, que bueno, unha experiencia que recibe moi ben este proxecto, a idea da compostaxe, que ao principio é difícil facerlle chegar a idea principal, non, de que debemos postar no día a día. Pero bueno, recibeno moi ben porque facémolo a través dun bo moi dinámico, con personaxes que bueno, participan moi activamente a través de xogos. Tivemos que adaptarnos un pouco polo tema da COVID, entón antes facíamos actividades sensoriais, algunhas máis visuais, sonoras, con contacontos. Bueno, a experiencia é estupenda porque os nenos e as nenas aman a natura. Son moi activos no tema da conservación e da preservación. Entón, bueno, pues a experiencia é moi positiva. Bueno, pola miña parte, desde logo. Escoitadesme. Sí, sí. Ah, vale. Sí, Rocío. Rocío. Creo que ahora mismo se perdeu a conexión con Rocío. Bueno, pois pues se queredes, pois pasamos. María, Antón, os damos paso. A ver, María non se decide. Susana, bueno, pois pues, eso, son Antón Lois. Como decía Susana, traballo na cooperativa Teixugo, que o seu ámbito de traballo é fundamentalmente educación ambiental, interpretación e todas as actividades paralelas que levan asociadas. Dende fai tempo, cando nos preguntan, bueno, dende cando faz educación ambiental? Bueno, a CIE se chegaba andando cando empecé. Vivín cando Ceida todavía era unha instalación militar. Ainda estaba no Concello de Oleiros, empezaban, era a vanguarda da educación ambiental que ainda nin sequera tiña ese nome. E recordo perfectamente como polo paseo de Santa Cruz mirábamos a illa e os militares e algún tolo do Concello decía: alí un día montaremos, e todos pensando, un bingo, non, un centro de referencia de educación ambiental, o sea que levamos tempo. Bueno, empezamos como a maioría das educadoras e educadores ambientais, con un traballo moi asociado ao medio natural, á conservación das especies e dos espazos, e despois fomos evolucionando como evolucionou a propia educación ambiental e a nosa percepción da problemática ambiental, ata chegar pois a Revitaliza. Un pouco como que decía Manolo, a mí o que me chamou a atención cando me presentaron o proxecto é que era, primeiro, un proxecto radical, literalmente, porque iba realmente a raíz de moitos dos problemas que tiñamos que afrontar como sociedade. Non superficial, senón ir ao fondo do problema. E sobre todo me parecía que era algo vanguardista, porque tanto os concellos como as entidades que se presentaba o proxecto, en realidade Revitaliza o que lle contaba a todas esas persoas e entidades era o que non querían escoitar. Un concello, un centro de ensino, calquer colectivo, o que quere escoitar é
temos un problema, olvídate, eu te resolvo o problema. Revitaliza o que decía, temos un problema, pero temos que implicarnos todos e todas na resolución dese problema. Que é o que non queres escoitar, o que queres é que outro arranxe. Claro, para conseguir transformar esa idea en realidade, efectivamente facía falta un traballo de fondo de educación ambiental para que realmente tivéramos esa conciencia de que, sendo parte de producir un problema, éramos unha parte fundamental para resolverlo. Facía falta moita educación ambiental para conseguir esa implicación da cidadanía. E o ámbito escolar, como se diz sempre como referencia de que é un pouco a vanguarda da sociedade, ou mellor, o reflexo da sociedade, era tamén un ámbito de traballo fundamental para esa implicación. E, sobre todo, non só pola parte máis teórica de que é o proceso da compostaxe, senón unha parte que implicaba máis de fondo a toda a comunidade escolar de e que somos quen de resolver este problema. Podemos facelo nos. Non necesitamos que ninguén o resolva. O que temos é que evitar o problema, e o que non podemos evitar, podemos resolvernos. É dicir, é un exemplo de manual de educación ambiental con mayúsculas o proxecto Revitaliza. María? Hola, ¿qué tal? Bueno, pues, non levo tanto tempo como Antón en educación ambiental, pero bueno, son xa 17 anos dedicada a educación ambiental en diferentes ámbitos e programas de, bueno, de rutas de natureza, hortas escolares, en fin, diferentes actividades tanto no entorno natural como dentro dos coles, en fin. Pero cando se presentou o proxecto de Revitaliza, proxecto punteiro e ademais, bueno, moi práctico, non? Porque levar, e necesario, levar aos colexios e plantexar os problemas que nos producen os residuos e as solucións e desde logo a compostaxe como a solución ideal, non? Pois era, bueno, máis que necesario, non? Sobre todo para conseguir que chegar a toda a comunidade educativa, non só aos nenos e nenas, sino, bueno, importantísimo, ademais, a implicación do profesorado, dos centros, non? E, bueno, pareceume super atractivo, non? Tanto o diseño como levar a cabo pues, as actividades para poder realizar bueno, pues todo o proxecto, ¿no? Y bueno, é un placer ter un equipo, bueno, formar parte deste equipo educativo do CEIDA, que, bueno, co CEIDA ademais, coñecín o CEIDA xa, bueno, nos primeiros momentos, cando foi o meu primeiro contacto, por decirlo así, coa educación ambiental, onde me formei, e, bueno, daquela sabía ponte a Encha de Santa Cruz, xa crucei pola ponte, non como Antón, que tiña que cruzar no barco. E, bueno, pois, o meu, bueno, un dos diseños de unha das actividades, o xogo da miñoca, pois, bueno, o levo a cabo en primeiro e segundo de educación primaria, no primeiro ciclo, e, bueno, creo que ten bastante... Bueno, un xogo baseado nunha estrutura dun xogo moi coñecido como é o xogo da Oca, non? E, bueno, ten moita aceptación, os nenos nenas o disfrutan e aprenden un montón. Outro día, bueno, cando rematamos o xogo nun dos coles de Pontevedra nesta semana, pois a profe cando salía xa cos nenos e tal, dice, e que así apréndese moito. Decía, bueno, para min eso xa foi, bueno, como te dá ánimos, non? A seguir e vese que os nenos aprenden o proceso e aprenden a tamén a separar o liso e ver toda a problemática que hai, non? E eso con esta actividade e con as outras, non? Por eso pareceme super interesante e super importante, necesario
este proyecto educativo de Revitaliza. Pues nada, ¿alguna intervención más? ¿Queréis contar algo más, Susana, Manolo, Rocío? Si no, os lanzamos ahí algunas preguntas para bueno, empezar a comentar. Porque eu, por exemplo, vos quería, xa comentou Antón, ¿no?, da importancia da educación ambiental, pero vos pensades, vos que tedes tamén así moita experiencia, nos levamos aquí no CEDA 20 anos, pero vos algún, como comentaba Antón, moito máis anos, creedes que realmente ten calado na sociedade a importancia da educación ambiental e a necesidade, máis que nunca? Uf, a ver, é unha pregunta bastante ampla. Eu primeiro quería destacar o valor do equipo. No caso do equipo educativo, realmente neste programa todos os membros do equipo teñen deseñado algunha actividade. É dicir, non só impartimos diversas actividades, ¿no?, cunha certa especialización, certa, ¿no?, temos unha certa plasticidade porque senón é imposible atender toda a demanda, pero hai un certo nivel de especialidade nas actividades, ¿no? Pois iso, María no primeiro ciclo de primaria, Rocío en infantil, os pequerrechos adoranas, as dúas, con bo motivo, con bo criterio. Entonces, o programa ten unha parte de todos e todas, todas nós. Entonces, realmente, o feito de ser ademais diversos, porque hai persoas que temos unha formación académica, refírome, non? Fir máis de tipo técnico, máis ou científico, hai quen ten máis formación de cara a ensino. O feito de ter equipos multidisciplinares diversos e de con distintas formas de traballar enriquece moito o conxunto e axuda a pulir. E importante en algo como isto que se está continuamente retroalimentando e avaliando, non? De cara á educación ambiental, realmente sí que hai un avance, si realmente eu recordo, eu tamén comecei máis ou menos cando a CEIDA, ¿no?, co século. Falo de profesionalmente, ¿no?, de ecologismo aparte. E realmente antes tiña que explicar a que me dedicaba, absolutamente sempre. Agora vai sonando, decir, ainda ves algunha cara rara cando falas de educación mental, pero comeza a sonar, ¿no? Comeza a entenderse. Realmente falta moito por facer, sobre todo tendo en conta que moitas veces se pensa en educación ambiental como, en fin, como unha cuestión un tanto accesoria e demais, cando realmente no momento que estamos de crise ecolóxica global, xa non só climática, ¿no?, sino de, en fin, perda de biodiversidade, microplásticos e outras contaminacións ameazándonos por doquier, realmente é necesaria, pero hasta... Estamos chegando tarde xa, ¿no? Entonces boa falta fai de capacitar, ¿no?, de abrir o debate sobre todo e de capacitar, ¿no?, para acción. Eu penso tamén que o traballo que se está a facer dende abaixo, dende os pequenos e pequenas, axuda a esta concienciación social, ¿no?, porque realmente son unhas ferramentas, armas arrosadizas, non pode decirse. Activamos aos pequenos nas actividades, valga a redundancia, e logo na casa non paran de dar a lata, ¿no? Eu xa tive en algunha ocasión, non no caso de Revitaliza, en outros programas, algún comentario de alguna nai que topaba, ¿no? ¿Tienes as actividades? Dice, sí, hasta as narices me tenco do papel albal, ¿no? Por exemplo, é dicir, agora na casa non pode entrar o papel de aluminio, temos que facelo todo en tapers ou outro tipo de envases. E digo, ben feito. Eso é unha avaliación de que poquinho a pouco vamos cambiando cousas. Non todo a toda velocidade que nos gustaría, por suposto. Pero que tenga un calado, eu penso que sí, ¿no? E outra tamén, outra pregunta que quería que contades, porque eu xa sei como se fixo, comentando con esto da pandemia, da importancia do equipo, que comentaba Manolo, bueno, o ano pasado o pasamos mal todos coa confinamento e todo esto, pero dende o principio que eu, bueno, estou máis en contacto coa Diputación e nos exixían que tiñamos que cumplir máis ou menos tamén os compromisos, pois que tiñamos un convenio, como é normal, enseguida contactei co equipo que está desvendo aquí ahora en pantalla e pensamos a como podíamos adaptar
todo ao COVID, que se podía facer. A receptividade por parte deles foi total, pero sei que foi complicado porque, bueno, estaba todo, moitas veces a educación se basa moito, sempre se insistiu en que na participación dos nenos e nenas facendo as cousas, que é a mellor forma de aprender, e de repente como que temos así esa barreira, ¿no? Entonces, bueno, que nos contarades como foi un pouco esa adaptación, ¿no? A ver, todos a vez non, que senón non nos entendemos. Podo dicir nun aspecto concreto, é dicir, independentemente das cuestións máis prácticas, das medidas de seguridade, de autoprotección, de todo este tipo de cuestións, dos xeles hidroalcohólicos, das máscaras, da reducción de número de participantes, espazos, bueno, estas cousas máis instrumentais as tiñamos moi, moi claras e ben incorporadas aos protocolos. De feito, tivemos algún caso de centros de ensino no que no momento así, non no máis grave cando se paralizou todo, pero cando se foron retomando as clases presenciais, suspendían todas as actividades, máis alá do estricto apartado docente, e facían excepción con Revitaliza. Tiñamos traballado antes, recordo varios centros que a única actividade extraescolar incorporada ao currículo que se facía era Revitaliza. Pero o problema era como reinventar todas estas actividades. Por exemplo, actividades que eran fundamentalmente prácticas, como Quen vive aí, unha actividade moi agradecida, pero que fundamentalmente é de un grupo de xente apiñocada rebuscando no compost todos eses microinvertebrados cos laboratorios e demais. Bueno, ter que convertila nunha actividade máis de exhibición que de participación, ou a veces nin siquiera eso, ter que convertir unha actividade eminentemente práctica nunha presentación de PowerPoint, era un esforzo, e sobre todo un esforzo que te espoleaba a creatividade para decir, a ver, temos que convertir un obradoiro fundamentalmente práctico en dar unha charla. Como podemos facelo que sexa atractiva, que enganche, que aos 10 minutos non estén pedindo, por favor, elijo muerte, elijo muerte. Como facer? Foi complicado, pero sobre todo, a mí o que me resultou foi moi, moi interesante a nivel persoal, porque unha actividade que prácticamente funciona sola, é dicir, unha actividade que é tan agradecida, que é tan impactante, que é tan atractiva para os rapaces, ter que reinventala en forma de charla e que eso fora ameno, impide que te acomodes. Sobre todo, a mí o que me serviu é para non acomodarme, ter que reinventar cos protocolos COVID moitas destas actividades. Queres añadir alguna outra cousa? Eu, Rocío, non sei se está por aí, porque, bueno, tamén comentar que o programa Revitaliza, cando comenzou, o programa educativo, estaba centrado sobre todo máis en primaria, ¿no?, e secundaria, digamos, máis que infantil. O que pasa que tamén foi unha sorpresa que empezaron a ter demanda por parte dos centros educativos moitísimas das actividades con infantil. E aí sí que me parece tamén increíble o de adaptar tamén para o tema do COVID. Non sei se, Rocío, queres comentar o tema de infantil, de como manexaste esta situación. Creo que Rocío, a pobre, non. No. Sí. Creo que agora sí. Bueno. A ver. Creo que agora sí, que estou. Agora se sí. Te foi tamén, polo menos. Bueno. E preparei un plató e todo, e ao final tíveme que cambiar e nada, bueno, en fin. Bueno, estaba tan bonito, todo colocadito, pero nada. Bueno, importante que se me escoite tamén.
Lo que pasa es que me perdí la pregunta. Nada, no te preocupes, estábamos hablando un poco, yo os pregunté, pues eso, que os había do esforzo que se fixo tan enorme pues para continuar traballando, aparte dos campamentos de verán, pues o repensar todas as actividades para adaptarlas á situación que estábamos vivindo. E estaba comentando que cando empezamos co programa educativo, sobre todo se centraba sobre todo en primaria e secundaria. E a gran sorpresa foi que tamén nos empezaron a demandar moito para infantil, ¿no? E que me parecía todavía máis difícil adaptar as actividades con tema da pandemia para nenos tan pequenos, ¿no? Entonces que nos contaras como foi un pouco a experiencia de evolución de Revitalizan Infantil e tamén adaptación, ¿no? Bueno, adaptación tampouco foi tan complicada, porque eu creo que os peques están tan concienciados, máis que nos, do tema da COVID, pero o que intentei, bueno, procurei facer, en vez de dicirlles, prohibirlles achegarse a min, porque achéganse moitísimo a min, non? Polos materiais que levo. Pois, en vez de prohibir, o que fago é un xogo con eles de veña, va atrás, cara atrás, todos como caranguexos ou como miñocas polo chan, alonxámonos daqui e tal, para non prohibir, non, porque non entenden eso. E despois, para non tocar, que non toquen os bichiños que levo de xoguete, digolles que non lles poden facer mal, que hai que deixalos tranquilos. Bueno, adaptar así un pouco o tema, pero son eles mesmos, elas, as que xa se separan. E despois está a axuda importantísima dos mestres e das mestras, que están controlando todo o tempo. Normas de higiene, pois os grupos burbulla, pero estaba todo moi ben planificado. É dicir, as sesións, cando vamos ás sesións, Susana xa nos planifica moi ben os grupos, xa fala cos profes para que se paren, bueno, xa non necesitamos moito máis, porque cando chegamos, por lo menos no meu caso, cando chegamos ao cole, saben perfectamente como se teñen que comportar, como se teñen que situar, que teñen que estar illados e demais, porque hai un traballo previo por parte da coordinadora de poñerse en contacto e avisar do que precisamos, por lo menos no meu caso, o do que preciso cos peques. Pero bueno, aceptación moi ben, eu creo que moi ben aceptación por parte dos peques do proxecto, do tema da compostaxe, que interesa lles, mentre que parece un tema un pouco máis técnico e tal, os peques e as peques están moi, moi, moi implicados neste, e que saiban que cun xesto normal e habitual, como a monda do plátano, metelo no xo para compostar, bueno, con que fagan eso, que eso xa é bastante, porque despois transmiten os pais e as nais, eu creo que sí. Sí, esa era unha das preguntas que tiñamos aquí en carteira, saber si credes que o vosso traballo está trascendendo dos centros educativos e se está chegando ás familias, vos comentan algúns profes, pois o que decía Susana, o do papel albal, que está o neno de pesado, mamá, isto hai que leválo ao composteiro, papá, isto hai que leválo ao composteiro. Tedes esa percepción, vos chegan comentarios a través dos mestres e das mestras do comportamento, si están cambiando comportamentos nas familias? Como decía Antón antes, non todos sabéis, por favor. Eso, que un lío. A ver, chegan comentarios, porque ademais, aparte de que temos indicadores cualitativos que efectivamente sí nos comentan, sobre todo nos centros nos que xa empezamos a traballar de máis anos, que teñen o seu propio composteiro escolar e demais, si comentan que isto trascende o ámbito familiar, ademais sobre todo concellos que centros escolares que están en concellos que están dentro do plan de Revitaliza, normalmente vai acompañado con que hai tamén composteiros comunitarios no concello, hai tamén composteiros individuais repartidos por moitas das vivendas, entón isto sí que trascende, pero máis alí do cualitativo é que temos indicadores tamén cuantitativos, e que xa se pode establecer a cantidade de kilos de bioresiduos que se producían nunha escola que agora non se están producindo na propia escola. Isto é perfectamente extrapolable ao que se está facendo tamén nas vivendas. Independentemente do objetivo educativo, hai tamén ese objetivo práctico. Objetivamente, os centros de ensino están contribuindo a reducir a cantidade de residuos que produce o seu concello. E as familias
adquieren también ese hábito. Es todo conseguir ese hábito, pero hay concellos nos que estamos viendo que a reducción do volumen de residuos enorme, como que supón de aforro de coste económico, que supón tamén de beneficio ambiental reutilizando ese compost no propio concello, e aí hai unha influencia tamén da comunidade escolar sen ninguna dúbida. Sí, porque outra pregunta que nos surdía tamén é como é a receptividade por parte dos profesores, ¿no? E as profesoras. Ante o programa Revitaliza. Son capaces de entender a importancia deste modelo de compostaxe comunitaria, individual, e da importancia da problemática real dos residuos? É que, de feito, sen o profesorado non existiría o programa realmente. Por moito que nos matemos a deseñar un programa atractivo e demais, se o profesorado non fixera como fai, porque ao final é non é algo que lle sustitúa unha clase, é algo que lle aumenta a carga de organización, de vir unha tarde a unha xornada formativa ou de facer os encadres, ¿no? para cambiar unhas horas por outras para ou demais, ¿no? Entonces é un esforzo que sin o cal sería imposible, ¿no? E ali onde o profesorado máis implica, evidentemente notase máis, ¿no? Sí, bueno, que ten moi boa acollida, non, entre o profesorado. E tamén quería facer así un pequeno fincapé en algo que tivo que ver, o sea, a pandemia. A pandemia se frenouse un pouco a recollida selectiva tamén nos coles. Non sei moi ben por qué, pero vamos, que sí que se frenou. Entón é moi importante retomar outra vez este camiño que quedou aí un pouco, bueno, cortado pola pandemia, e retomalo para que se siga facendo ben como se estaba facendo hasta agora, ¿no? E eu creo que Revitaliza ten moito que ver con eso, ¿no? O de separar ben os residuos nas aulas, e naturalmente para eso teñes que implicar o profesorado, porque senón é imposible, claro. Aí, insisto, non quero monopolizar, pero o fío do que di María de como a pandemia afectou aos residuos e demais é que é realmente brutal. Máis alá de eses 15 días ou eses meses que estuvemos metidos na casa por forza, non? Mirando o mundo con tristura dentro do balcón e demais, e envidiando os que temos cans e demais, pois máis alá de, oh, de repente aquí hai paxaros, oh, aquí desde a ventana vexo un fento, e esas sensacións, ¿no?, de que desaparecen as boinas de smog nas grandes cidades e demais, realmente o que supuxo foi en programas como Revitaliza complicou a vida, e ves as gráficas de tratamento de biorresiduos mediante compostaxe e demais, supuxo un freno. É dicir, de repente, especialmente nos momentos iniciais nos que non se sabía ata que punto era importante o contacto, non? Hoxe sabemos que vai máis ben polo aire, non? Se xan gotículas, aerosóis e demais, pero que vai polo aire. Non vai tanto en que alguén tocase unha hora antes un objeto, non? Pero inicialmente, nesas fases, a clave era todo tirar e había eso creou unha obsesión e un medo, cando realmente precisamente a compostaxe o que vai facer é crear unhas temperaturas que axuda máis a pasteurizar e a xeinizar os residuos, non? Pero inicialmente había esa, en fin, en tempos de guerra parece que se bota por terra certos hábitos e certas rutinas, non? E sí que efectivamente foi un problema. Confiamos en ir lógicamente ir recuperando tono, non? E forza muscular na compostaxe. Bueno, pues non sei se queredes comentar algo máis, porque, bueno, hai xente que xa se nos está despedindo porque nos estamos chegando ás dúas e todo, que máis ou que menos ten alguna tarea ou recoller nenos, nos pon aí alguna das personas. Entonces, bueno, queredes comentar algo, porque senón íbamos a poñer, comentaros a todos que este ano se celebrou un seminario interuniversitario no que participaba tamén a Universidade de Santiago e foi no campus de Lugo. Foi semipresencial porque foi, bueno, por tema da pandemia, a maior parte
parte foi online e por eso nos pediron, bueno, o CEIDA nos chamaron especialmente para ver se si queríamos participar e, bueno, decidimos presentar dos programas de educación ambiental que temos, unha provincia de Coruña, que para unha transición ecolóxica, que aí tratamos principalmente tres problemáticas, que é a conservación dos espacios naturais, o cambio climático e a problemática do lixo mariño e por suposto, pensamos no programa de educación ambiental Revitaliza, ¿no? Como iba a ser online, pues nos pediron que casi era mellor pues eso, una pequena presentación en vídeo y entonces le dixemos pues, que ideal era que participaran todos os educadores. Entonces así un pouco de remate, si vos parece, pues poñemos ese vídeo que eu creo que vos quedou moi chulo, moi bonito e que resume moi ben o vosso traballo, ¿no? Te damos paso, Monica, que tenía que hacer ello, ¿no? No te preocupes que o teñan preparado. Si queres... Cocina máis antes de poñer o vídeo, se non vos importa, falta o noso compañero Marcelo, que tivo unha incidencia, estaba escribiéndome polo chat que estaba a punto de chegar, pero penso que non lle dá tempo, ainda que o ides ver agora no vídeo. Nada, simplemente comentar da súa parte. Está entrando en este momento. Nada, iba a contar que é un pouco o responsable das actividades máis experimentais, pois esta do microcompostaxe e do pH. Non sei se hai tempo para que fale dous minutos antes de poñer o vídeo. E ademais, coñer de cara, ¿no? Que asiento coñeza tamén. Exacto, pois iba a falar por él, pero xa que entrou, pois nada, corto e cambio. Marcelo. Marcelo. Ainda non o vemos. Marcelo Granxo da guarda dun ministro que o conoceu nas Vegas. Aí o temos. Sí. Marcelo, ahora non te escuitamos, Que día. Sí, hoxe non podemos, con tecnología. A tecnología. Non se escoita. Bueno, polo menos lle poñemos cara a Marcelo. Susana estaba comentando algo do traballo que fai fundamentalmente él. Si queres completar un pouco, porque xa que Marcelo non pode falar. Estivemos a facer probas con todos, con Marcelo, sí. con Rocío, todo funcionaba perfectamente. E agora as cousas... Cousa de meigas. Nada, non fai... Se non lle funciona o audio, máis que nada polo tempo que estamos moi pillados xa no, de tempo da xornada. Nada, o que estaba dicindo, é unha parte importante da equipa, un pouco tamén multitarea, pode facer actividades desde os máis pequeniños ata os ciclos superiores, niveis máis altos. E que vos contaba que é un pouco a súa parcela dentro de Revitaliza é a de estas actividades experimentais que o promotor das actividades de microcompostaxe do pH que están dando un resultado estupendo. A do pH esperamos contarvos o próximo ano o resultado que tivo porque estamos lanzando estas semanas. Non vou abondar máis, bueno, a súa empresa chamase Faia, adícase como todos nós a un montón de actividades dentro do mundo da educación ambiental, tanto actividades no medio natural, rutas, obradoiros, formación, non sei se me dixo algo, que me das un ok así. Nada, sinto que non funciona de audio, pero quería que quedase tamén constancia do seu traballo en Revitaliza. Pois pues, si vos parece, agora poñemos o vídeo e despois nos despedimos. Vale. No, este no es. Perdón. Queremos presentarvos un proxecto que está desenvolvendo a Deputación de Pontevedra para
a xestión do lixo orgánico. Un proxecto extraordinariamente coherente, extraordinariamente ambicioso, encargou a Oceira da súa implementación e o seu apoio a través do traballo no sistema educativo formal. Ten despertado interés tanto no Ministerio de Transición Ecolóxica como en diferentes comunidades autónomas e dos insulares canarios, o interés da Unión Europea ou en países que teñen... Será que non carga? Non sei. Dedo desde o meu, por si acaso. Sí. Me está comentando Carmen que non se veía ben o vídeo, vai probar a compartilo ela, a ver se agora vai. Hoxe non é o día da tecnoloxía. Queremos presentarvos un proxecto que está desenvolvendo a Deputación de Pontevedra para a xestión do lixo orgánico. Un proxecto extraordinariamente coherente, extraordinariamente ambicioso, encargou a Oceira da súa implementación e o seu apoio a través do traballo no sistema educativo formal. Ten despertado interés tanto no Ministerio de Transición Ecolóxica como en diferentes comunidades autónomas e dos insulares canarios, o interés da Unión Europea ou en países que teñen vindo a conocelo como Xapón ou como a China. Vendo as intervencións das persoas que están desenvolvendo este programa, penso que vos vai animar a aprofundar máis no seu coñecemento a través de todos os materiales que o proxecto leva xenerado e que con certeza vai seguir xenerando no futuro. O proxecto educativo de Revitaliza é un proxecto radical, porque poucas veces se vai a raíz de tantas cousas. O descubrimento dos procesos circulares que marcan os procesos ecolóxicos esenciais que garanten a continuidade da vida na Terra, a compostase, en boa medida, é a única reciclase que se podería realmente definir como tal. A través do xogo de Cocolo Caracol e de Paca Flor, procuro ensinarles de xeito divertido, pero tamén didáctico, que é o compost, para que serve e da súa importancia para o cuidado da nosa natureza. Comeza cun conto de Cocolo, noso personaxe principal, o caracol, que coa axuda dos seus amigos, os bichocos, consiguen facer compost, explicámoslle co conto o proceso para facelo. Despois facemos un xogo cunha serie de actividades, de xogos de movemento, de observación, imitamos insectos, porque o tema dos bichos e bichos relacionados coa compostaxe interésalles moitísimo aos pequechos. É moi gratificante ver como aprenden, como asimilan contidos, a pesar das reducidas idades. Destacaría nestes anos a boa acollida que tiveron e siguen tendo as actividades. Moitas veces entroncan incluso estas actividades con outras que se están facendo nos centros, outros programas educativos que teñen que ver, por exemplo, ca recollida selectiva ou con unha alimentación máis sa, incrementando a insesta de froita, sobre todo nas merendas. Os propios nenos e nenas son un vehículo que fai achegar ás súas familias toda a información sobre o tema. Penso que é unha ferramenta non só importante, sino necesaria e incluso diría imprescindible para que a compostase chegue a todos. A reducción da súa erosión, a retención de auga, de nutrientes, e para que toda aquela persoa que teña que traballa a terra vai ser un elemento imprescindível nesa xeración de nutrientes en novo traballo da preparación da súa terra, da terra que está a traballar. Eses desexos que teño eu sobre unha mellor sociedade, e estos poden se encauzar a través dun proceso de compostaxe, isto estamos trasladando ao alumnado e ao profesorado, e a recepción por parte deles é magnífica.
Ademais, saber que estamos traballando todo este equipo de persoas desde a educación infantil até o bacharelato, grazas a esta forma de traballar, o resto das persoas tamén melloramos, non? Nos aplicamos un pouco máis. O programa educativo reproduce algúns dos sinais de identidade do que revitaliza no seu conxunto, como é a cooperación entre as distintas partes e entidades, ofrecendo actividades incluso a centros de ensino que están en municipios que non fan parte polo momento do programa Revitaliza. Tamén a transversalidade, deseña as actividades non só para alumnado, senón tamén para o profesorado, as AMPAs, as familias. A hora de implantar a compostaxe nos concellos, distintas fases, pois tamén a hora de participar no programa educativo tamén hai unha progresividade. Destaca, por exemplo, o Congreso Escolar. O propio centro de ensino desenvolve un programa que logo presentará o propio alumnado na xornada presencial do Congreso. É a continua avaliación e adaptación, diseñando actividades para contextos fora do ensino formal, como poden ser as ludotecas, os campamentos, ou como, evidentemente, as propias necesidades de adaptación e de redeseño de actividades e protocolos por mor da pandemia. Todo o que vive, todo o que medra, respira e come luz, parte dunha base, educación, a comunicación, a concienciación, a participación, están postos ao servizo dese obxectivo. Para que a vida siga sendo, en boa medida, o temos nas nosas mans. Carmen, estás sin micro. Perdón. Nada, simplemente comentar que espero que vos gustara o vídeo, creo que fixeron un traballo fantástico, además transmitides pues, o entusiasmo de realmente creo que a xente que traballamos no que creemos de verdade, intentando bueno, mellorar un pouco este mundo. E entonces, bueno, me apetecía un mogollón dende o Ceida e a Mónica e a Carlos, pues eso, que toda a xente os puxera cara, ¿no? O sea, María, Marcelo, Rocío, Manolo, Susana, Antón, moitísimas gracias por o vosso traballo, porque realmente estáis facendo un traballo estupendo. E gracias a eso tamén, pues bueno, dende o Ceida podemos xestionarlo coa Diputación. Nada, moitas gracias por o vosso traballo. Gracias a vos. Gracias. E nada, espero que vos gustara esta xornada e ahora, Mónica, si queres se apechar. Sí, nada, simplemente agradecer por unha parte a todo o equipo educativo Revitaliza Ceida que estedes aí, que gracias a todos os participantes nos tedes acompañado nesta xornada. Desculpar de novo todos os errores técnicos que temos tido hoxe, nas probas todo saliu de maravilla, pero como sempre a lei de Murphy funciona e hoxe as cousas fallaron. Nada, simplemente decirvos aos participantes que estabais inscritos e inscritas, si queredes algún tipo de certificado de asistencia, simplemente escribidenos un correo e vos lo facemos chegar. E nada máis, esperamos que o ano que ven por fin xa este encontro se convirta de novo en congreso e podelo celebrar aí presencialmente en Pontevedra, rodeados de todos os cativos e cativas dos distintos centros educativos. E nada máis. Ata a próxima. Moitas gracias. Ata logo. Gracias, Daleño. Os fallos técnicos e con respecto aos ensaios pasa xa ao hormiguero que ten máis cartos e medios que nós. Creo que os participantes nos perdonarán. Supongo que sí. Espero que sí. Espero que sí. Pues nada. Ah, eu quería engadir unha cousa. Sobre todo, fundamental, a Carlos Vales, pero sobre todo, Mónica, Carmen, grazas por poñernos todo tan fácil. Exactamente, estou de acordo. Moitas gracias, sí. Nada. Un placer. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego.